Bueno, pois boa tarde. Vamos a dar inicio a esta sesión plenaria ordinaria que saudamos, como sempre, aos membros da corporación e tamén a todo o público que nos pode estar vendo, que ben seguro que os que están vendo non son moi aficionados ao fútbol, pero aquí estamos. Ben, pois vamos entonces a proceder co primeiro punto, a aprobación de acta, que non hai acta. Se diría para a próxima, sí, pues, ben, pois o segundo punto, expediente 1965-2022, convenios, aprobación, modificación e ou extinción. Cando queiras, mi señora. Procedo a ler a parte dispositiva do exame de comisión informativa que consigue a teor literal. Primeiro, aprobar o plan de acción polo clima e enerxía sostible do Concello de Burela que figura como anexo a este acordo. Segundo, facultar ao alcalde de Burela a representar ao Concello de Burela a asinar e impulsar cantas accións sexan necesarias para a consecución do presente plan, con reserva das competencias propias plenarias. Terceiro, proceder á publicación do plan de acción polo clima e enerxía sostible do Concello de Burela no portal de transparencia do Concello de Burela. Por ben, moitas gracias. Bueno, fundamentalmente xa falamos outro día na comisión informativa de que se trata. Este é un documento que se exixe a aqueles concellos que estamos hermanados no aspecto de traballar, chamalle así, o pacto dos alcaldes polo clima e enerxía sostible. Nosotros xa fai anos que estamos metidos nese proxecto, nesa cuestión que ven e procede de Europa, ainda que, lóxicamente, pois, trátase tamén de facer política medioambiental desde os propios concellos. Hai ahora mesmo unha unanimidade total en dicir que todos os aspectos respecto ao cambio climático, a todo o que pode ir derivado desto, pois realmente quen ten que tomar a iniciativa deben ser as entidades locais, porque son os que realmente van a ter moito máis proximidade con toda a xente e tamén debe ser exemplo claro de como facer as cousas o mellor posible para que isto sexa, pues, de alguma maneira, un objetivo claro e un objetivo posible. O PACES non é ni máis ni menos que o plan de acción que nosotros se redactou para este Concello, onde contempla dúas cuestións fundamentais. Unha delas é a mitigación sobre os efectos do cambio climático e outra a adaptación posible de, se houver alguna catástrofe, pues tratar de evitar ou tratar de adaptarnos a que señan mínimas os efectos negativos que poden producir. Penso que é un documento extraordinario na súa documentación que contén, e incluso tamén un documento de apreciación e de estudio, porque aí hai datos moi interesantes do noso Concello, e despois tradúcese e resúmese todo con 21 obxectivos que tratan ou se impulsarán desde o Concello, en principio, para dúas cousas. Unha delas, realizar o que son o convenio dos obxectivos da ONU do 2030, e outros, pois, estar pola labor de evitar, pois, o máximo posible dentro das nosas competencias o que é o efecto do cambio climático. Así que, realmente, xa se está facendo algo en Burela, lógicamente non se comeza agora con este documento, senón que xa están facendo cousas como, por exemplo, o da absorción do CO2, plantando árboles, reducindo, pois, a luminaria con cambio de tecnoloxía, o sea, que é a reducción do consumo enerxético, estáse humanizando tamén moitas zonas de Burela, bueno, estáse facendo labores sempre encaminhadas a ir aplicando, pois, todo dunha maneira integral, dunha maneira que de alguma forma contemplen sempre a salvaguardar o que é o medio ambiente e o que é poñer todo, tanto os recursos que hai, como a auga, como o aire, como todo que seña, pois, o menos afectado posible, desde logo todas as accións que podamos levar adiante esteñan de acordo con estes principios de, polo menos, colaborar e mitigar o que se ve que está ocorrindo, que vai ocorrer con máis frecuencia e posiblemente con máis intensidade se non se pode algo da parte de todo o mundo. Así que os concellos é desde logo fundamental para ter algo que facer neste aspecto. Ese documento, xa digo, empezaría a entrar en vigor, iríamos a pouco xa traendo as anualidades de acción e os proxectos que se pretenden. Aí abarca un pouco todo para tratar de facer e cumplir esos objetivos claros cara ao ano 2030, por lo menos. Bueno,
este plan de acción, este documento, podemos terlo aprobado nunha xunta do goberno, sin embargo, parece-nos interesante traerlo en pleno, porque eu penso que estas cosas hai que coñecelas, vai estar para quen queira consultalo, tamén pode ser un elemento de referencia, claro, porque trae moita documentación relativa a Burela e contempla en fichas separadas o que vai ser pois, este plan durante os próximos anos. Así que, sin máis, pois, doilles un pase a Mario, cando queira. Ben, grazas, alcalde. Sí, nós evidentemente estamos a favor deste tipo de medidas, parecenos unha convicción que debemos ter dos grupos apoiar este tipo de medidas. A concienciación medioambiental é fundamental para o desenvolvemento da sociedade. A parte, polo que sabemos, é beneficioso para a hora de recibir fondos europeos ou outro tipo de axudas e subvencións que revirtan no interese da veciñanza de Burela. Simplemente, como xa teño falado en persoa ou privado co alcalde, é certo que no expediente aparece o proxecto do plan en castelán. É claro, como nós queremos que como últimamente, sempre na nosa trayectoria, sempre somos moi cuidadosos con que toda a documentación aparezca en galego, pois o alcalde xa veu a decirme que sí que estaba en castelán, pero que se iba a traducir. Nós eso fiximos que canto antes se poida ter o plan evidentemente en galego como corresponde coa lei de normalización lingüística, e simplemente iso nós estamos a favor. Moi ben, moitas gracias, don Manuel. Moitas grazas, señor alcalde. É certo que dixo hai un momento que se estaban facendo cousas en Burela. É certo que se estaban facendo cousas en Burela neste sentido dende finais dos 90, cando Burela foi Concello Verde de Galicia, galardón que repiteu en diversas ocasións, todas elas con mandatos do Partido Popular no goberno local. Concello Verde de Galicia. Non é unha innovación súa. Trátase dun documento moi completo, a verdade, elaborado por un exalumno do Campus Terra, eso xa lle confire un plus ao autor, que evidencia a necesidade de que todos somos coñecedores relativa a un cambio de hábitos para tratar de preservar o noso entorno. Acompáñase cun paquete de medidas, de 21 medidas, que buscan cofinanciación, pero parte da financiación ten que ser municipal, según se indica nas medidas, en parte das medidas, e o gasto que acometen nos vindeiros 8 anos, según o que pon o plan, vai de 1.100.000 euros ata 1.600.000 euros. Nós temos dúbidas se agora mesmo no Concello hai cartos suficientes para que o propio Concello acometa a súa parte nestas medidas. Temos dúbidas. Hai cartos suficientes. Por exemplo, haberá 50.000 euros para aportar para estas medidas. Tendo que facer un informe bianual da situación do grado de cumprimento. Esa é outra das obligacións que mantén o plan. En medio ambiente. O Departamento de Medio Ambiente. Un departamento que quedou orfo hai ben pouco. Un traballador deste Concello, como a moitos outros antes, ou moitos outros, ou poucos, depende como se miren, buscou acomodo noutros concellos. Por que será? Por que será? Os traballadores do Concello de Burela abandonan o Concello. Por que será, señor Llano? Pídese un traballo, un informe bianual. Se vostedes volven a gobernar, van ser capaces de facer ese traballo. Van ser capaces de facer ese plan, ese informe. Nós, como non podía ser de outra forma, ademais de polo compromiso persoal dos componentes do noso grupo neste asunto, pola formación profesional de algún deles, imos apoiar esta proposta. Non podía ser de outro modo. Pero, señor Llano, realmente nós temos dúbidas de que vostedes teñan a capacidade para acometer isto. A parte que lle corresponde ao Concello. Sabemos que hai máis financiación de outros lados, pero temos certas dúbidas. Moitas gracias, señor alcalde. Moitas gracias. Bueno, realmente en cada ficha aparece explícitamente dicindo as fontes de financiación europeas, que vai haber moitísimos cartos para estes proxectos, europeas, autonómicas, gubernamentais tamén, autonómicas e locais. O local, desde logo, agora mesmo xa está
os hortos ecolóxicos, os hortos urbanos, foi con cartos locais, lógicamente, e outras cosas que están acometendo. A humanización de varias ruas tamén que son con cartos locais. Quero dicir que a característica principal destes PACES é realmente levar adiante proxectos moi ambiciosos, moi caros, lógicamente, porque van a abarcar unha gran cantidade de cousas que teñen que ser efectivos. A financiación non pode ser ni moito menos solamente da entidade local. E máis, xa sabemos de proxectos que nos están vindo aquí por empresas, entidades, incluso de enxeñería que veñen a ofrecerse para levar adiante proxectos dese tipo. Pero hai que buscar a maneira e a ver como se poden xestionar este tipo de proxectos e que realmente poida Burela aproveitarse deles. Evidentemente, esos proxectos, como son moi ambiciosos, teñen moita cuantía, moitos cartos, a mellor 500.000, 600.000, 1 millón, 1,5 millón, 3 millóns, pero se teñen que ser asociándose 2 ou 3 concellos, como mínimo, 4 ou 5, a mancomunidade poderá funcionar en moitos aspectos para ben, enfocando ben e xestionando ben, pois que se poderá aproveitar toda a comarca da Mariña dos proxectos europeos. Bueno, pensamos que sí, que hai capacidade para todo isto, sexa quen esteña aquí ocupando, porque realmente o que se trata é de ter, eu penso que é máis importante ter mentalización, é ter realmente claro, é ter os objetivos claros, é ter ser consciente do que está pasando e do que pode pasar no futuro. Eso sí que é o que ten que ser, o que determine se hai acción ou non hai acción. Non ter isto como un modelo e deixalo aí, non. De feito, había cousas que estaban contempladas xa neste plan e xa se van executando, xa se están executando. Unha das cousas que fixemos e que saliron perfectamente foi de localizar 6 ou 7 puntos do noso concello para tratar de que non de localizar inmediatamente de forma total se había algunha fuga. Eso faise pois, ca digitalización e ca novas tecnoloxías que están aplicando. Xa tuvo o seu, xa tuvo unhas das ventaxas claras e podemos aproveitalas ben. O dos hortos, ao cambio da forno enerxético, a cantidade da forno enerxético que está producindo gracias ao cambio de tecnoloxía das luminarias, o gasto que repercute no CO2 tamén se están mirando de baixar o máximo posible. Todo eso é unha acción, pero realmente para mí o importante é a conciencia clara que ten que ter todo o mundo do que está a ser, o que vai a ser, o que xa está sendo o mecanismo do cambio climático. E aí é onde temos que ter a mente clara e, sobre todo, unánime e ser todos partícipes de todo quanto se faga aquí. Todos, porque é a única maneira de librarse desto. Bueno, don Mario, quere comentar algo máis? Simplemente, despois da mención que fixo o voceiro do Grupo Popular, mandarlle un saúdo, deixarlle moita sorte a ese técnico que cambiou o seu posto de traballo, porque fixo sempre o seu traballo cunha profesionalidade, unha honestidade total. Cando nós tivemos que consultar algo sempre respondeu ben, foi moi resolutivo, e deixarlle moita sorte que lle vai moi ben a orgallar no futuro, poder volver a cruzar o seu camiño co Concello de Burela. Certo. Aquí non abandonan, piden traslado, que é diferente. O Manu? Sí, piden traslado. Por algo será. Se estuveran ben a gusto aquí, non pedirían o traslado. Seguramente. Habría que preguntarlo a él. Bueno. Entonces, vamos a aprobar este documento, o PACES. ¿Votos a favor? Pues perfecto, muchas gracias. Vamos a pasar ao seguinte punto, que é expediente número 790, expropiaciones forzosas. Señor secretario, cuando quiera. A parte dispositiva do dictamen de comisión informativa co seguinte teor literal. Primeiro, proceder a corrección de erros detectados no proxecto de expropiación correspondente ao expediente 790/2022 de solo dotación xunto ao hospital, sustituindo o seu contido polo anexo a esta proposta. Segundo, someter o proxecto de expropiación por procedimento de tasación conxunta a información pública por período de un mes, mediante anuncio no tabuleiro de anuncios do Concello, e no Diario Oficial de Galicia e nun xornal dos de maior circulación da provincia, para quen poden resultar interesado
interesados formulen as observacións e reclamacións que estimen convenientes, en particular no que concerne a titularidade ou valoración dos seus respectivos dereitos. Ademais, está a disposición dos interesados na sede electrónica deste Concello, mulera.sedeelectrónica.es. Terceiro, notificar o presente acordo aos propietarios e titulares dos dereitos afectados, acompañada da notificación a súa respectiva folla de precio e da proposta de fixación dos criterios de valoración, para que podan formular alegacións no prazo dun mes, contado a partir da data da notificación. Cuarto, que se remitan as alegacións presentadas aos servizos técnicos para o seu informe. Pois ben, moitas gracias. Bueno, do que se trata é, xa saben que hai anteriores plenos fixemos a aprobación inicial de dos expedientes diferenciados na cuestión da superficie, da indicación da superficie, incluso do tratamento tamén. Foron dos expedientes porque nos quedaron levar simultáneos porque cando se fixo o segundo, o primeiro xa estaba moi avanzado. Do que se trata aquí é do expediente que comentou agora o señor secretario, para entenderlos todos, é o que está máis próximo ao hospital, que é onde se pretende darlle un sentido práctico, sobre todo para unha residencia. Aí, cando había a valoración, había 3 valores, colleuse por erro, porque además este erro foi detectado pola unidade técnica, que foi que nos lo advertiu, e entonces, en vez de pillar o valor do centro, pois colleuse o valor inferior. Bueno, quero dicir que do que tiña que colleuse un que non correspondía. De tal maneira que unha vez correxido o erro, sale moi beneficioso para os propietarios porque aumenta a cantidad a pagar unos 82.000 euros. Bueno, eso ahora temos que aprobar inicialmente esta nova apertura para darlle un tempo de alegacións ou de que fixera falta, pero temos que volver a publicalo novo e seguir para adiante. Pois ese era o erro que se cometeu, detectouse e realmente aplícase o que hai que aplicar según a normativa, según o que corresponde. Non é outra cousa. Don Mario, cando queira. Ben, sinceramente, evidentemente o noso voto non vai cambiar porque se se detectou un erro, pois ainda menos mal, quero dicir, polo menos detectouse a tempo, podese corrixir, é fundamental detectar erros e rectificalos en xeral, neste caso, máis é importante, cando se comete un erro rectificar, é o que vamos a fazer, nós evidentemente non vamos cambiar o voto. Moitas gracias, don Manuel. Sí, moitas gracias, señor alcalde. Segundo se nos trasladou na comisión informativa, detectouse un erro, como dixo o anterior voceiro, no expediente de expropiación referido á finca que está próximo ao hospital, tal e como indicou vostede, de forma de modo que o custe da folla de precio incrementase en nada menos que 81.000 euros. Un erro de 81.000 euros, pasando dos 234.000 euros iniciais aos 315.000 euros actuais. Neste sentido, non temos moito máis que dicir. Se se atopan erros, hai que correxilos. Non pasa nada por recoñecer as equivocacións, señor Llano, non pasa nada. E ao fío desto, se lle parece oportuno facer a vostede exame de conciencia, se ten algunha equivocación máis que rectificar, pois, oye, está ben facelo públicamente. Moitas gracias, señor alcalde. Moitas gracias. Realmente non é o erro que era 82.000 arriba ou 83.000 abaixo, foi na cuestión dos valores, pois colleuse un que non correspondía. Bueno, ten algo máis que comentar? Vamos alá. Entón, a aprobación inicial desta nova valoración dese solar, con ese número de expediente que comentou o señor secretario. Votos a favor. Ben, por moitas gracias. O seguinte punto, tamén ten relación con expropiacións. Esta é unha nova que queremos acometer. Señor secretario, cando queira. Procedo igualmente a ler a parte expositiva da tabla de comisión informativa, o sucesor literal é o seguinte. Primeiro, aprobar inicialmente o proxecto de expropiación por procedimento de tasación conxunta de terreos e espazos libres realizado pola Arquitectura Técnica Municipal en data 0301-2022 que conforma o expediente 2556/2021. Segundo, someter o proxecto de expropiación por procedimento de tasación conxunta a información pública por período dun mes mediante anuncio do tabuleiro de anuncios do Concello, en Diario Oficial de Galicia e nun xornal dos medios de circulación da provincia, para que poidan resultar interesados formulen as observacións e reclamacións que estimen convenientes, en particular no que concerne a titularidade ou valoración dos seus
seus respectivos dereitos. Ademais, estará a disposición dos interesados na sede electrónica deste Concello, burela.sedeelectronica.es. Terceiro, notificar o presente acordo aos propietarios titulares de dereitos afectados, acompañando a notificación a súa respectiva folla de aprecio e a proposta de fixación dos criterios de valoración para que podan formular alegacións no prazo dun mes, contado a partir da data de notificación. Cuarto, que se remitan as alegacións presentadas aos servizos técnicos para o seu informe. Moi ben, aquí trátase, aproveitando a oportunidade, de facer unha expropiación dun solar libre, que non é dotacional, que está situado mesmo en frente do cementerio parroquial, que ten 1.200 metros aproximadamente. Do que se trata aí é de, bueno, pois aquela é unha zona ahora mismo bastante deprimida no aspecto de que está moi perto da antigua Cesa, evidentemente aquilo está se deteriorando moito, e, bueno, pensamos que necesita pues, unha estética mellor, un atractivo para todo tipo de veciños, para nenos, para maiores, para os que van visitar os cementerios, que están paseando, e queremos darlle, por un lado, favorecer un pouco aqueles propietarios, que son, hai 5 propietarios, máis ou menos, un deles é da propia Cesa, ou da antiga Cesa, máis outros 4 solares, ou sea, partes moi pequenas, en total 1.200 metros. Por lo que se trata de, por un lado, tratar de beneficiar a sus propietarios neste aspecto, de por lo menos de que teñan oportunidade de venta, e por outro lado, pues, a engadir a espacios públicos para que sexan aproveitados ao uso xeral. Por esa razón, estamos pues, pensando en facer a expropiación dese terreno. Iniciamos hoxe pues, o proceso e o procedimento. Don Mario, cando queira. O mesmo criterio que nos anteriores expedientes, queremos que a debate neste caso é unha solución ventaxosa para todas as partes, para o Concello, para os propietarios, para darlle un vida àquela zona, o que é interesante en xeral, para a veciñanza, para todos, para todas as partes, e evidentemente vamos estar a favor de aprobar este expediente. Moitas gracias, don Manuel. Sí, moitas gracias, señor alcalde. Este é un solar ben coñecido, como dixo vostede, está a carón do cemiterio parroquial, que casualmente nós xa levábamos no noso programa do ano 2019, pendente de adquirir para o Concello en caso de que gobernáramos. Ali a nosa idea era clara, un pouco distinta do que nos dixo vostede na comisión. Nós o que pretendíamos ali era facer un aparcadoiro para coches e poñer algo de zona verde, algún xardín vertical nas zonas dos taludes e algunha que outra árbore de sombreo, pero fundamentalmente o uso fundamental iba a ser para aparcadoiro para coches, para vehículos, logo. Segundo se nos dixo na comisión, o que non contábamos era que houbera aquel almatrosta ali, o almatrosta daquele transformador que se puxo no que é na finca de Cesa. Segundo se nos dixo na comisión, non se sabe moi ben quen permitiu poñelo ali. Se foi un equipo compañeiro do BNG. Usted dixo que non se sabía quen autorizara a poñer eso ali. Non sei se o lembrará o compañeiro, se que o lembra, vostede fai xo extrañado. Iso é realmente sorprendente, que non se sepa quen autorizou poñer un transformador no suelo urbano dun concello de Burela. É realmente extraño. Parecenos ben que o concello se faga con ese solar. O que non nos parece tan ben son as formas. O que tamén se dixo na comisión informativa é que vostede non falou cos propietarios aínda. Eu creo que iso é básico. Antes de poñerse a expropiar, de iniciar un expediente de expropiación que pode afectar aos veciños da vila, o propio é falar primeiramente con eles. Eu creo que deben ser as formas. Nós creemos así. Outra cuestión é tamén o precio que se leva no expediente de expropiación. Eu xa lle dixen o que opinaba. Bueno, esbocei unha sonrisa. Canto menos gasto o Concello, mellor, Canto menos gasto o Concello. Ora, digo unha cousa. Isto é xa experiencia profesional. Isto pagábase hai 10 anos nos brañales que hai no Coto dos Montes, este precio. Pero, bueno, se se pode conseguir por ese precio, fantástico. Mellor para o Concello. Moitas gracias, señor alcalde. Moitas gracias. Bueno, vamos a ver, eso entendo que, bueno, que tuveran ustedes un interés en modificar aquela zona con o aparcadoiro, pero penso que ahora démoslle outro cariz e posiblemente quede bastante mellor. Os iniciamos unha
é útil ali, hai moito aparcadoiro por ali, por aquela zona. Non hai de haber problema. A parte que hai que pensar máis agora no aspecto da vida civil que non nos coches. Entón, bueno, pues pensamos que abrir ali un novo espazo público estará moi ben. O precio é calculado de acordo ca normativa, ca potestad que teñen os técnicos de facer o cálculo, é un cálculo técnico que espero que vaya moi ben. Iniciase o procedimento. Supoño que os propietarios van a recibir bueno, van a saber perfectamente, non vai haber, xa lle dixen outro día, que non vai haber ninguna dificultade para falar con eles, con todos eles, se queren ou non, vir por aquí e comentar se o que vai haber. O precio para 1.200 metros, tal como está agora o tema, eu penso que sería suficiente, pode haber unha discusión, pero realmente os propietarios, algún ten 200 metros, o sea, ou menos. Aí, para 5 propietarios, repartido 1.200 metros en 5, pues evidentemente non é base unha saída, porque que saída ten? Se non é a través de eso, eu penso que é un beneficio para os vecinos. E, bueno, fundamentalmente é eso, hai unha valoración. O transformador que está ali colocado, evidentemente, hai unha empresa que é usuaria dos tendidos eléctricos, aí meteron unha transformadora nun terreno privado. Tería que pedir, lógicamente, temos que ser coñecedores, porque eso hai fórmulas en normativa para vir aquí e informar previamente, de ver se está en uso ou non está en uso transformadores, ou que non sei, ou se xa puxeron en funcionamento. Pero ali está unha finca privada, é normal que se pediran os permisos que corresponden. E a compañía que o fixo, pues, lógicamente, ten que informar. Bueno, pois, si, señor Don Mario, se quere comentar alguma cousa, Don Manuel. Sí, moitas gracias, señor alcalde. Repito, o xurado de expropiación provincial xa hai 10 anos pagaba isto polos brañales dos Cotos dos Montes. Pero bueno, se pode conseguir por este precio. Suelo chan urbán, fantástico. Nós o que lle reprochamos como representantes dos veciños é que vostede non fale coa xente. Non falou coa xente antes de iniciar o expediente. O lógico é falar antes coa xente, cos propietarios. Que só o faga por interese, para foto de turno. Para iso sí que o falan ca xente. Para facer vídeos, fotos, publicitarse, para iso sí que o fan. Para estas cousas é para o que teñen que falar coa xente. Para estas cousas. Que isto é o que lle afecta aos veciños, o que lle vai ao peto aos veciños. Eu entendo que ás veces haxa temor, porque algúns tirarán das orellas e outros aplaudirán. Créame, hoxe en día tamén hai xente que lle sigue aplaudindo, a pesar de que está a caer en Burel, sigue aplaudindo. Pero para iso estamos, todos. Vostede como máximo representante municipal e os demás tamén, para escoitar o que ten que dicir a xente. Eu creo que iso é básico, falar cos veciños. Oigan, que vanlle expropiar uns terreos. Primeiro, dicirles, oye, mira, vámonos, nos falta para isto, para aquilo. Por lo menos esa deferencia cos veciños. Pero, bueno, que quere que lle diga? Se estas son as formas que quere levar, vostede saberá. Moitas gracias, señor alcalde. Moitas gracias, Don Manuel. Se hai algo que nos caracteriza, digo yo de verdade, é o de falar con todo o mundo. Con todo o mundo. Teña ou non cita previa. Con todo o mundo. O sea que ahora tamén hai métodos e fórmulas e hai normalidades para levar a cabo estes tipos de accións, lógicamente. Eu cantos veciños coñezo dos expropiados agora, pois falei con algúns, pero non con todos, tuveron un representante. O sea que non hai ningún problema. Que agora veñen aquí a falar con nós para antes de que rematen o prazo para as alegacións. Bueno, vamos ter algún problema, non? Xa lle digo que non vamos ter ningún problema, explicarlo ben. Que fai anos que eso era un prezo que se utilizaba para pagar cuestións de montes, bueno, pero hoxe é o que hai. Eu neso non nos metemos, a parte que é moi neutral a persona que está facendo a valoración. Así que eu penso que vai ben, porque se nos intención clara, esperemos que os vecinos se sintan de alguma forma beneficiados con todo isto, con todo. Bueno, pues nada, si xa non discutimos máis sobre este punto, vamos a votar. Votos a favor de esta iniciación deste expediente. Votos a favor. Abstencións. Entonces,
Bueno, pois o seguinte punto, que tamén ten que ver con as expropiacións, refírense xa, aprobáramos inicialmente un proceso que era o do expediente 2486, tuveron no prazo de alegacións, non houve algún comentario, básicamente porque non é unha alegación para revertir ningún proceso. Entonces, o que se trata agora é de aprobar definitivamente desa expropiación desos terrenos, que para entenderlo son os que están máis á esquerda daquele espazo, non? Bueno, pois agora, unha vez aprobado definitivamente, iniciamos o que é tamén o proceso para realmente irnos facendo cargo desde o Concello de todos esos solares e esas solos dotacionais. É o único que vai haber. Por aí cando realmente a xente vai a vir por aquí e, bueno, estará de acordo xa con toda a proposta que se lles fai ou dirán que non. Bueno, eso xa é outra cuestión. O que se trata agora é de iniciar xa o trámite para facernos cargo dos solares e xa empezar a fazer todo o que respecta. Pagar, escribilo, meter no catastro, etcétera. Así que non é outra cousa. Don Mario, cando queira. Ben, seguindo na línea, vamos cambiar o voto para a aprobación definitiva. Hai dúas alegacións que foron desestimadas co criterio técnico, iso temos que un beneficio para a veciñanza, proceder a esta expropiación. Nada máis, nos votamos a favor. Moitas gracias, don Manuel. Sí, moitas gracias, señor alcalde. O primeiro que queremos destacar, igual que nos outros expedientes que estuveron na mesma comisión, é que, unha vez máis, para non variar, a técnica municipal non estivo na comisión informativa. Xa sabemos que non ten obligación, pero non estaba de máis que estuvera, como estuvo nalgúnha ocasión suelta por aí. O segundo que nos chama a atención é que das 13 fincas implicadas neste expediente só aparecen 5 nas que se aceptou a folla de aprecio. Só aparecen 5 de momento. Xa sabemos que teñen 20 días máis de plazo, pero é curioso. Só aparecen 5. Non nos chama a atención, pola contra, que das dúas alegacións presentadas se desestimaran as dúas. Iso é o habitual. Só faltaba que, presentando as alegacións, a persoa que elaborou o informe dixera que se equivocara, e se aceptara. Só faltaba iso. Aínda que algunha delas é meridianamente claro que o xurado de expropiación provincial a vai aceptar, porque está regulado por lei. Algunha delas vai aceptar seguro, ao 100%. Vale? Pero o que máis destaca neste expediente é non por novidoso, senón porque, unha vez máis, quen está a fronte deste goberno municipal é o feito de que neste expediente vostede mentira públicamente. Neste expediente vostede mentiu públicamente en 2 ocasións. En 2 ocasións. Díxosenos na comisión informativa, non na deste día, na anterior, a que foi este expediente, que todo o mundo estaba de acordo, todos os propietarios estaban de acordo. Díxose na comisión informativa. No pleno anterior ao que foi este expediente, vostede, eu pregunteillo, está todo o mundo de acordo? Había, ao mellor, algún dos asistentes hoxe tamén estaba aquel día. Están todos os propietarios de acordo? Vostede dixo sí. Sí. Aquí, públicamente, volveu a dicir. E o tempo, unha vez máis, deu-nos a razón. Non estaban todos de acordo. É curioso, señor Llano, de verdade. Non sei como se amaña para sistemáticamente estar enganando aos veciños e veciñas de Burela. Non sei como se amaña. Moitas gracias, señor alcalde. Gracias, don Manuel. Non sei se sería moi inducido esa alegación, que non é unha alegación, realmente é unha... todo o mundo pide máis cartos. E é verdade, porque aquí sempre houve unha voz recoñecida polos propietarios daquelas fincas. Houve unha voz recoñecida. Esa voz recoñecida era que nos dicía como iba a conversas, porque é o que facía de intermediario. Falaba con nós e falaba con os propietarios, lógicamente. E non había dúbida de que todo o mundo estaba de acordo, por menos na venta e tal. Agora aparece alguén que dice, no, bueno, a min afectame o que é urbano, pero o que é no rural, pois xa non é tal. Bueno, que pretenderán por sacar algo máis de aí, eso xa, pero eso xa se irán aplicando a partir de agora. Houve algo que desfixera todo cando se dixo aquí? Non.
non houve nada. Que eu dixen que fun coherente co que se apreciaba e teño confianza na xente. Se a mí me dicen que está todo en marcha, e é verdade, que non veo ninguén nese tempo a dicir que non estou de acordo con isto. Non hai ninguén. Apareceu últimamente, que entrou el prazo aí, pero bueno, non é para reducir, nin rebaixar, nin volver a iniciar ningún proceso, ni nada disso. O sea que é certo que había unanimidade e acordo entre todos os propietarios de facer a venta. Ahora que hai algún que, bueno, pues está no seu dereito, eso non digo nada. Bueno, pues vamos entonces a proceder a votación. Votos a favor da... Bueno, don Mario, don Manuel. Gracias. Se sabemos que non quere que falemos, pero, olla, polo menos respetar os 2 turnos. A persoa que dirixe o goberno local de Burela, vostede, mentiulle unha vez máis aos veciños e veciñas de Burela. E non o fixo na prensa, senón neste pleno corporativo. No tocante ás alegacións, non falaba especificamente dese, falaba da outra, precisamente. Esa van a aceptar seguro, ao 100%. Ao 100%. Pero, bueno, esa probablemente tamén. Falando de cuestións máis específicas deste expediente. Xa lle dixemos, creemos que a cuantía económica vai quedar escasa. Vai quedar escasa. Aumentará máis ou menos en función das alegacións que presenten os propietarios. Parécenos oportuno que o Concello teña máis terreos en propiedade, eso sí que é certo. Xa o dixemos da outra vez. Sen embargo, cuestionamos que estes sexan os máis prioritarios para o Concello. E polo exposto, non nos imos opoñer ao expediente. Pero eu creo que debería facer exame de conciencia, señor Llano. Moitas gracias. Moitas gracias. Mire, esta iniciativa de facernos con soledo cenar, que además son 25.000 metros, máis estos 1.200, vai dar lugar a ter o Concello de Burela durante moito tempo unha grande oportunidade para facerse con servizos que posiblemente sexan moi útiles para todos os vecinos de Burela. Así que eu penso que todo cuanto se faga a favor de resultar e rematar ben todo este proceso, que xa é longo, pero eu penso que vai rematar ben, e que non vai haber ninguna cuestión que nos volva para atrás. É certo que pode haber sempre os propietarios, para eso estamos, dicir, bueno, pues que teña poder sacar máis cartos e pasan todo, non? O que vende un xato, o que vende unha roupa, eso é así. Pero, lóxicamente, o que se fixo aquí a valoración, penso que está con sinceridade, tal como está o precio agora mesmo do mercado, fíxose unha valoración moi boa. Eu penso que, de algún xeito, a maioría de todos os veciños, eu penso que incluso algún quedou sorprendido do precio que se dá definitivamente. Así que, por un lado, é moi bom para o Concello, porque dá oportunidades grandes, moi grandes, de facer cuestións importantes aquí en Burela, de servizos para toda a veciñanza, e, por outro lado, tamén para os propietarios, porque ali, lóxicamente, dáselles unha saída moi boa para non ter que preocuparse de que facer con aqueles terrenos que teñan ali. Así que vamos a proceder á votación de este expediente dunha maneira definitiva. Votos a favor? Abstencións? Ben. O seguinte punto é a dación de conta dos decretos da alcaldía, que xa os ten todos nas súas mans. O sétimo punto é a dación da conta dos acordos da Xunta de Goberno. O octavo é a moción da colaboración obra social Rúa das Escolas. Esta é unha moción presentada polo Grupo Popular. Cando quero, don Manuel. Sí, moitas gracias, señor alcalde. Paso a exposición de motivos e máis a proposta de acordos. A congregación que hai en Burela de Hijas del Divino Celo Rogacionista está a condicionar a cesión realizada polo Concello de Burela dun inmoble de titularidade municipal para a realización de unha obra social moi necesaria para a nosa vila, encaminada á creación de vivendas tuteladas de emerxencia. Tendo en conta as dificultades económicas que isto entraña e tendo en conta o gran valor de dita obra que a dita obra ten para a sociedade de Burela, en particular nestas datas nas que se puido comprobar a necesidade deste tipo de inmobles, o Grupo Municipal Popular do Concello de Burela, a petición da congregación, presenta a seguinte proposta de acordos. En primeiro lugar, que a bonificación máxima da cuantía presentada pola congregación que hai en Burela de Hijas del Divino Celo Rogacionista en concepto de licencia de obra.
Segundo, a concesión dunha axuda de 30.000 euros para a colaboración do Concello de Burela no acondicionamento do inmoble sito na Rúa das Escolas número 4, cedido para unha obra social por parte do propio Concello á Delegación de Hijas del Vinocelo Rogacionista. En terceiro lugar, en caso de que o Concello non teña disponibilidade orzamentaria para cubrir a cuantía anterior, que o Concello de Burela inste á Deputación Provincial de Lugo para que aporte a cuantía restante ata alcanzar a solicitude de axuda mencionada no segundo punto. Esta é a exposición de motivos. Moitas gracias, señor alcalde. Muchas gracias. Bueno, son coñecedores, penso eu, de que existe unha emenda sobre esta moción. Estamos falando da moción, pero despois contestaremos a emenda tamén. Bueno, pues esta é unha moción que vai defender Carmela, pero, bueno, se quere comentar algo antes usted, don Mario, pues, Se mellor que fale o grupo emendante, depois logo falamos nós, non? O lógico. pues entón, dona Carmela, Gracias, señor alcalde. Ben, se lles parece ben, primeiro paso a ler a emenda de sustitución que propoñemos dentro do noso grupo e procedo a ler a exposición de motivos. Basease en que xa existe un expediente, nomeamos aí o número do expediente de Agader, na que esta entidade solicita unha subvención para acometer esta obra, o orzamento aceptado valórase en 161.931,15, o tanto por cento da axuda concedida é dun 90%, o importe son 145.738,03, pero en ese documento que lles chega a posteriori da aceptación explican dende a Axencia Galega de Desenvolvemento Rural da Xunta de Galicia que por falta de fondos se ve minguada esa cantidade, quedando sen adxudicar 81.215,75 euros. Por este motivo, procedo a ler os acordos. Dende o Concello de Burela instamos á Xunta de Galicia a consignar unha partida dentro dos orzamentos para o vindeiro ano 2023 na Axenda Galega de Desenvolvemento Rural pola contía de 81.215,75 euros para facer fronte a este compromiso de gasto para esta entidade. Ademais, o segundo punto é que o Concello de Burela insta á Xunta de Galicia a axilizar as resolucións tanto dos permisos de creación como dos permisos de inicio de actividades e a comprometerse a poñelas en marcha na anualidade de 2023, conseguindo xerar recursos na Mariña e emprego tamén na nosa zona. Por que presentamos esta emenda? Entendemos que o Grupo Popular se centre en que primeiro o Concello aporte estes 30.000 euros, non? E que senón lle solicita a Deputación. Ata nós mesmos, ao borde do abismo, sí que chamamos tamén a porta da Deputación e están valorando, son conscientes xa desta entidade. Que pasa? Que cuns orzamentos no 2023 tan apetitosos, os máis altos da historia da Xunta de Galicia, en parte tamén gracias a que dentro do Ministerio se dotou dunha porcentaxe moi amplia, xa que aumentaron o 24% do que se viña dando. E, ademais, en fondos sociais se van a invertir máis de 9 millóns de euros, sumando a que o Concello cede 4 vivendas, unha decisión que non foi fácil, xa que se podían utilizar como a segunda fase para entidades sociais do noso pobo. Non é fácil tomar a decisión de coller un edificio enteiro e cedelo a unha entidade que, a pesar de que ao final tomas esa decisión porque consideramos que é a correcta, temos que recordar que vai ser un servizo que pode ser autonómico. A lei non restrinxe. Que problema temos na Mariña? Que dende a Xunta de Galicia non nos consideran como unha cidade de 70.000 habitantes e cando temos un problema deste tipo no que temos que derivar a unha muller que ten un problema e aquí non teñen espacio, teñen que ir ás principales cidades galegas porque non hai recursos. Isto falámoslo cando estivemos xuntos con eles. Mismo en Lugo non temos este servizo. Entonces, cando se existe un problema así, todas as persoas do noso ámbito, sexan de Burela, de Ribadeo, de Viveiro, de Mondoñedo, teñen que irse a unha cidade moi lonxe daqui, deixando o pouco que poden ter aquí, familia e toda a vida, non?
dentro dos seus propios problemas. Entón, o Concello cede estas 4 vivendas. Unha decisión xa que non o fai calquera concello. De feito, chamaron a varias portas. Por que Burela decide isto? Estamos no centro da Mariña, creemos e consideramos que a Xunta debe apostar porque sigamos sendo un punto de referencia dentro da Mariña. É certo que ahora mismo Mondoñedo está tamén interesado en este tipo de recursos. Entón, o que lles pido aos compañeiros é que, tendo na Xunta outros compañeiros, é que pidan, por favor, que doten dentro dos orzamentos 2023 desta cantidade, e non somente de 30.000 euros, que ao final eles piden 30.000 por decir, pois que non nos quedemos sin eses 81.000 cos que contábamos. E nós vamos estar aquí para pedirlo á Diputación en todo caso, porque recordemos que este servizo non vai ser para os veciños de Burela, vai ser para calquera persoa que o necesite da comarca, incluso da provincia, e incluso do resto do territorio galego cando non teñan un servizo cerca do seu pobo ou da súa cidade. Entón, non entendería que o Concello de Burela teña que invertir 30.000 euros, ademais de ceder xa 4 vivendas. Que a Diputación témolos que chamar á porta porque a Xunta finalmente non é capaz. Xa os chamamos á porta. Están aí esperando, pero é competencia autonómica. E a quen primeiro hai que instar é as persoas que están ahora mesmo na Xunta, e que son os seus compañeiros, e que igual, que hai todo hai que decilo, tardaban moitísimo en resolver un PIA, e o compañeiro Manuel chamou, constame, axilizaron, e o PIA chegou. Pois do mesmo xeito, encantaríame que fóramos todos acorde e decir, vale, primeiro vamos instar a quen hai que instar. Que polo que sexa nos din que non, pasamos ao segundo punto. Estou de acordo. En canto ao primeiro punto da licencia, non o pediron a priori, é algo que se debe pedir antes, é certo que non o pediron, sí que se pode facer a posteriori, falámoslo co secretario e poderían ahora mismo motivar, solicitar e non habería ningún problema. Gracias, señor alcalde. Moitas gracias, don Mario. Ben, sí, basicamente, nós, claro, neste punto, neste tema, temos un papel, evidentemente, no que creemos que temos que conseguir é que se chegue a un acordo, que hai unha moción, hai unha emenda, e non creo que no fondo as posturas teñan tan, ou deberían estar tan longe, así que nos chama a atención que na moción do Partido Popular se obvie que o GDR pertencente á Consellería de Medio Rural, é dicir, a Xunta de Galicia, deixar así máis de 80.000 euros para este proxecto á congregación e pida eses 30.000 euros que se piden, que en principio, claro, o Concello Rural podría destinalos. Tamén vamos un pouco na línea do que acaba de decir a concelleira, de que é certo que é un servicio provincial, e claro, tamén hai o risco de que ao final o servicio non acaba aquí. O sea, dependerá do que ao mellor, do que de alguna maneira a Xunta queira facer en relación aos concellos de Burela e Mondoñedo, non? É certo que o GDR tiña conceder a subvención, pero tamén é certo que retirou a concesión ou disminuiu esa concesión en base a un criterio de falta de fondos ou coa excusa de unha falta de fondos, pero tamén é certo que o GDR ten a obriga, mesmo legal, de situar este proxecto na orden de preferencia en primeiro lugar para cando volva a haber fondos. Entón, esa é unha exigencia que creemos que ten que haber, sexa que sexa o resultado desta moción e desta emenda. Nós creemos que pode haber un acordo, estamos nun pleno no que vamos aos de 4, de acordos unánimes, non hai ningún voto en contra, estamos nun clima idóneo para que haxa un acordo entre os tres grupos, e mesmo como indo por punto, nós co primeiro punto da moción do Partido Popular estamos de acordo con o que se pode facer. Claro, dos 80.000 euros do Concello, claro, ao final o Concello tamén é unha institución que tamén administracións que todas ten que se poñer da súa parte, pero tamén entendemos o argumento de que
é un servicio provincial que non é só para os veciños de Burela. En todo caso, sí que estamos de acordo, como se di nas dúas mocións, además, bueno, na moción e na emenda, que se pode tamén instar a Deputación a que acompañe ou a que acompañara con recursos. Logo, no primeiro punto da emenda, é un pouco o que acabo de decir, que de canto haxa fondos a Xunta de Galicia mediante a Xunta de Galega de Desenvolvemento Rural, debe facer fronte a ese compromiso. Pois un pouco, eu creo que evidentemente non vamos ser nós que digamos que se ten que mirar estudiar os puntos, porque hai unha moción, a emenda presentada, se nós non presentamos unha moción en emenda, pero nós queremos que podes chegar a un acordo unificando os dous textos e os puntos. Queremos que sería idóneo para un pouco para que saia este proxecto adiante. Animamos aos dous grupos a que de alguma maneira tenten chegar a un acordo, porque nós vamos estar pola labor de votar a favor dun texto que salga refundido entre todos os puntos que se están a debater. Desto é o que buscamos, é que haxa un acordo, porque queremos que é o idóneo para todo, para os tres grupos municipais, pero sobre todo para a veciñanza e para que o servizo saia adiante. Non sei se, bueno, os portavoces irán se é posible que haxa un acordo ou non. Moitas grazas. Moitas gracias, don Manuel. Sí, moitas gracias, señor alcalde. Vamos a ver. Miren como son as cousas. Miren como son as cousas. Isto non é unha petición do Partido Popular, do Grupo Municipal do Partido Popular. Trasladamos explícitamente o que se nos dixo na reunión que tivemos coa congregación. Literalmente, unha vez máis, vostedes tocan unha emenda, e como se trae aquí, hai despois unha serie de emendas, como que nós metemos unha... Xa o fixeran cos comerciantes e os taleiros. Tocaran esa emenda, que quixeran tocar esa emenda. A moción que trouxéramos. Iso xa o fixeran vostedes. Non son novatos nisto. Se vostedes quixeran axudar, dende marzo, abril do ano 21, que saliron ali nunha foto moi bonitos, moi guapos todos, na prensa, dueron tempo, porque isto pedíronllelo a vostedes en reiteradas ocasións, axuda económica. 20 meses hai, 20 meses, E de repente, agora que ven a pleno, a petición que nos fixeron, a petición explícita que nos fixeron, tal cual, porque se vostedes quixeran axudar, xa lles houberan devolto ou houberanlles indicado como facelo a taxa da licencia municipal de obra, como se fai noutros concellos, por exemplo, o de Viveiro, para unha obra social. Pero fíxense vostedes o que é. Fala o señor Pillado de chegar a un acordo. Estaría ben, eso estaría ben, pero fíxense como empezan. Emenda de substitución. Emenda de substitución. Se queres chegar a un acordo, presentas unha emenda de engádega. Ou non. Ou son novatos vostedes neste pleno. Bueno, a intencionalidade é importante. Emenda de substitución. O que queren é botar por terra a solicitude da congregación. Iso é o que queren facer. Segundo punto. Miren vostedes o que traen aquí. Cando leron a proposta de acordos. O Concello de Burela insta a Xunta de Galicia a consignar unha partida dentro dos orzamentos para o vindeiro ano 2023 na Axencia Galega de Desenvolvemento Rural pola contía de 81.000 e pico de euros para facer fronte a este compromiso de gasto para esta entidade. Iso non o pode facer. Porque a GADER o que saca son subvencións por concorrencia competitiva. Quen si o pode facer, porque son nominativas a dedo para que nos entenda a xente, é a Deputación. No eido social pode sacar subvencións a dedo, se quere. Se vostedes quixeran axudarlles, xa houberan falado ca Diputación, xa os houberan convencido, e xa terían os cartos enriba da mesa. 30.000 míseros euros. 30.000 míseros euros. E por iso, vostedes están deixando pender dun fío o proxecto. E agora ven a cuestión moral. Vamos a ver, estas vivendas tan difícil, como dicía a compañeira do PSOE, unha tan difícil decisión, non creo que fora tan difícil, porque así vostedes non teñen que arranxalas, así arranxanllelas, verdade? Arranxanllelas. A que sí?
E despois, dentro de 4 anos, se queren, e se non lles queren renovar, ou 6 anos, non me lembro como é o convenio, vostedes quedaríanse con vostedes ou quen esteña no seu momento. Isto vai quedar para o Concello no seu día. Para o Concello. Vostedes, de verdade, o que menos queren é que isto se solucione. Vostedes moita propaganda, palabrería, pero cando teñen que dar o paso e demostrar que realmente lles importa o eido social, non o fan. Non o fan. Mire, vostede nombrou antes unha mediación que nosotros non sacamos en prensa nin ningún lado. Chamaron... Oiga, non é a primeira vez que vostedes sacan en prensa a cousas que deberían quedar, vamos, apartadas, da escena pública. Non é a primeira vez, A nós, isto non nos sabe naide tampouco. Dita congregación, esta é a primeira vez que o vamos dicir. Non sacamos proveito ningún públicamente disso. Esta congregación solicita numerosas axudas, algunhas concense, outras non. Houve unha en concreto que se lles denegou, de 12.000 euros, e estuvemos xestionando durante 2 meses para atopar unha subvención que se axeitara ao que eles querían, para que puderan sacala para adiante. Era por concorrencia competitiva. Estuvemos rompendo os cornos a ver cal podía ser na que puntuaran máis, e que pudera axustarse ao gasto que querían facer para que a conseguiran. Non eran 12.000 euros, foron 9.000 ao final. Pero, oia, menos é nada. Iso é traballar e demostrar as cousas. E sin facer publicidade. Vostedes non teñen ningún interés en que isto saia para diante, porque 30.000 euros, se queda algo nas arcas municipais, non debería ser inconveniente. E non debería ser inconveniente, especialmente, porque a Deputación, como digo, no eido social, pode asignar de forma nominativa esta cantidade. É a única de todas as Deputacións de Galicia que o pode facer, a de Lugo. Se quixeran axudarlle, xa lle tiñan axudado. E agora traen unha emenda de sustitución. Mire, nós estamos dispostos, unha emenda además que non se pode facer, polo que lle acabo de explicar. Non se pode facer, polo que lle acabo de explicar. Consultado este mediodía. É imposible facer isto. Imposible. Volver a asignar isto a dedo. Imposible. O que sí se pode facer, estaríamos dispostos a incluir eso se isto non fora unha emenda de sustitución. Que se instara a Xunta a que axude no funcionamento e no equipamento. Eso sí. Eso sí que é razonable e conseguible. Ese tipo de subvencións para a congregación. E eles saben tamén, Eles saben que isto que vostedes piden non é viable. E saben que isto que sí que lles acabo de dicir, o de instar a Xunta para labores de funcionamento e equipamento, unha subvención para ese tipo, eso sí que é factible. Porque a eso sí que se poden presentar e poden competir por eso. Pero por isto non poden competir. Eu que quere que lles diga, esta forma de actuar non é que non me parece lógica, non me parece vender que traballan polo eido social e despois facer estas cousas que non supón coste é pecata minuta para o Concello, é pecata minuta para a Deputación. A Xunta de Galicia xa puxo 65.000 euros para arrancar. Sin eses 65.000 euros non arrancaba o proxecto. Non arrancaba. Eles aceptaron esa proposta, eran conscientes dela. Houve varias fundacións que xa aportaron tamén 9.000 euros a maiores. É que de verdade, intentar puentear a unha congregación que está facendo unha labor social tan importante no noso Concello, e ademais un ben que vai o día de mañá pode volver ao inventario municipal de bens, pode volver a quedarse con eles o Concello, sinceramente, dá moito que pensar de vostedes, dá moito que pensar. Moitas gracias, señor alcalde. Home, non me veña ustedes tan bueno, que nosotros non quixéramos absolutamente nada, este está aí como casi como defendendo como único interesado en que se vaya para arriba. A historia que se fixo con todo ese edificio para facilitar que exactamente se puderan asentar e facer ese servizo público que está moi demandado e nosotros estamos por la labor de favorecer. Eso é moito dicir. Que estamos que queremos, que non queremos que vaya para arriba. Bueno, está usted vendendo aí algo que realmente está ben que falaran con ustedes, verdad, me falaron con nos. E varias veces.
estamos ali moi a miúdo, porque realmente estamos enseñando con gratificación, porque ademais con grande satisfacción, ver como está quedando aquelo. É certo que, por que poñemos isto? Porque había un compromiso, e así nos lo dixeron, elas. Pero non había un compromiso de hacer que exactamente isto vai ser desta cuantía. Gracias a eso podemos ir tirando para diante. Para ao final non foi eso. Por eso lles repetimos que sexa o AGADER, sexa a Xunta de Galicia nos seus múltiples fórmulas que pode ter para dar esa axuda que o faga. Con respecto a taxa de bonificación, a bonificación na taxa, eles teñen que solicitalo. Non podemos traer aquí a un pleno e dicir, no, que se lle faga pero está sin solicitar, teñen que solicitarlo, a cuantía que corresponde. Non o fixeron. Como vamos nosotros dicir desde aquí, no, vamos fazer unha bonificación. E por qué? De primeiro teñen que solicitarlo. Se solicitan, así que faremos o que se quer facer. Seguramente que bonificar, vamos a fazer unha bonificación, pero teñen que solicitarlo. Despois os 30.000, vamos a ver, despois de todo quanto se fixo, porque ali traballouse moi duro, e o personal do Concello traballou moi duro para que o inicio fose exactamente frutífero, que se mira que exactamente estaba funcionando ben. Ali houve moito gasto en moitas cousas, que a veces non sei o cálculo, porque son traballadores, maquinaria, pago de luz, pago de agua, eso non ten unha cuantificación, pero estou seguro que os 30.000 euros dunha maneira ou doutra xa están compensados, non? O que non podemos facer nosotros é sacar do Concello, porque non hai unha partida, habendo outras institucións que se poden responder, tanto a Xunta como a Diputación, como outros organismos que poden existir por aí. Pero, evidentemente, nosotros non podemos asumir esos 30.000, non é porque non queiramos, xa non gustaría poder dispoñer deles para facer estas cousas ou outras, non? Encima ten un carácter provincial ou autonómico, e, por tanto, non hai... Eu penso que o que está facendo aí, por parte das Asuntos Sociales do Concello de Burela, é unha exemplaridade. Estamos tratando de que eso vaya para arriba da mellor maneira posible. Bueno, eu dixo a señora Carmela para que, de alguma maneira, bueno, se podemos chegar a un acordo, por que non? Bueno, pues chegamos. Eso é así. Doña Carmela, cando queira. Gracias, señor alcalde. Bueno, primeiro quería decir que a concesión non é a 4 anos, é a 25 anos. O Concello de Burela, si toma esta decisión, en absoluto é pensando en vamos ceder estas vivendas para que esta xente invirta todo este diñeiro para despois quedarnos nós coas vivendas arregladas. Eso primeiro. Segundo, moléstame bastante que considere que 30.000 euros para este Concello é pecata minuta. Sen embargo, 65.000 euros para a Xunta de Galicia debe ser moitísimo, debe ser o que nos merecemos para este proxecto en este pueblo. Se vostede ou vostedes tiveron reunións con Jesús e coas hermanas, por fortuna, eu teño a sorte de poder traballar con eles, coñecelos a fondo e falar con eles todas as semanas. Entón tamén lle debería constar que este goberno xa puxo encima da mesa a petición á Deputación, co cal isto non é novo para nós, xa que xa existe esa petición encima da mesa. E se é certo que será que por AGADER non pode ir, porque por AGADER vai ser por concurrencia competitiva, sei o que é que a Xunta non pode dar desa maneira o diñeiro, podemos modificar ese punto e instar á Xunta de Galicia de que habilite unha partida extraordinaria que busque o camiño para poder darlle a esta entidade diñeiro para poder continuar. Se a Xunta de Galicia non é capaz ou non lle interesa, porque ten outros proxectos que considere máis importantes, instamos á Diputación. Eu sí que estou a favor, se o señor alcalde e os meus compañeiros lles parece ben, de facer unha emenda conxunta e de chegar aos acordos que haxa que chegar. En canto a taxa, non o comentaron, incluso, isto non o falei con Jesús, incluso me atrevo a pensar, cando pides unha subvención para unha obra, pola Xunta, sempre podes meter as taxas, o proxecto, entón, hasta incluso igual están metidas polo AGADER, non o sei. Se non están metidas e non as utilizaron para a xustificación dentro desa subvención, xa dixemos dende o principio que aquí non hai ningún problema para concedelo. Co cal, a miña intención é que isto saia adiante, fala tamén de publicidade, hoxe mesmo salen na prensa, non instando eses 30.000 euros.
gustaríame de verdade que esa chamada que fixo ao mediodía para centrarse no por que non, se centrara no e como podemos facer. Se así non se pode facer, que camiño podemos atopar para que nos orzamentos 2023 se lle poida axudar a esta entidade? E, por suposto, non é o máis importante invertir en habilitar e no equipamento e todo o que comenta, sino que o máis importante é que aposten polo funcionamento. Intentaron solicitar por igualdade, pero, repito, Mondoñedo tamén está interesado e para os dous parece que non hai. Entón, aproveite tamén esas chamadas para tirar para a casa e que quede aquí, xa que ahora xa hai diñeiro invertido. Estamos moito mellor situados e xa temos outros recursos para que funcione ben. Gracias, señor alcalde. E ben, do Mario. Ben, como dixen, a nosa intención é que exista un acordo que entre todos os tres grupos chegamos a un acordo, sexa máis grande ou máis cativo, pero que exista ese acordo. Entonces, vou intentar seguir debatendo, rebaixando o tono, porque temos que, para chegar ao acordo, o tono ten que ser un pouco máis baixo, por todas as partes. Ben, considerar 30.000 euros por cada minuto, depende sobre que cantidade. A mellor algúns queremos que non é por cada minuto, dependendo con outras subvencións que se dan neste tipo de organismos, pode ser ao mellor, é dicir, a menos que 81.000 euros. Logo, acerca de que con 65.000 euros que ao final lles quedou da Xunta, puderon arrancar ou non, claro, sin ánimo de buscar ninguna confrontación, claro, é que entendo que coa subvención coa que contaban arrancaron, empezaron a gastar cartos, e agora, claro, non contan os cartos, entón, claro, si arrancaron con iso, pero claro, ahora ao mellor están metidos un problema. Entón, pois, claro, nos chamamos moita atención esta disminución, coñecendo o historial que figura no GADER e no GDR. Claro, cando se dice que as subvencións son nominativas é dedo, claro, pero estamos falando do GDR, pero hai que ter cuidado co que se dice sobre as subvencións, porque claro, todos temos, hai exemplos moi claros de como funciona este tipo de organismos e como se teñen comportado na historia recente da nosa comarca. Entón, claro, falar de subvencións é dedo, que é pecata minuta, pois, home, é importante tamén rebaixar o tono. Estou de acordo con vostede que a intención é o importante para chegar a un acordo, claro, o tono co que falamos e a actitude que debatemos tamén é importante para chegar a un acordo. Non é a primeira vez que habendo unha emenda de sustitución se chega a un acordo. É certo que se de primeira se quere chegar a un acordo, ten toda a lógica presentar unha emenda de engádega, pero houve moitas veces que con emendas e sustitución se chegou a acordos tranquilamente neste Concello, neste mandato e nos anteriores. Entón, dito isto, para intentar, dende a nosa parte, que estamos un pouco casi como quen di no medio, non sei se a mellor fórmula para chegar a acordo é botar os puntos por separado ou fusionar de alguna maneira as dúas partes positivas, as dúas propostas de acordo, pero nós, se vai a fazer dese xeito, vai ter o noso apoio, evidentemente, e agardamos a que entre os portavozos ou as persoas que están a defender estas posturas, pois se poida chegar a un acordo. Por nós non vai ser. Bueno, por moi ben, eu tamén me parece ben chegar a un acordo, refundir e presentalo como unha cuestión dos tres grupos, non? Porque sin que sexa nin os PSOE nin os populares, senón pois sexa un acordo dos tres grupos para solicitar e facer as cousas o mellor posible. Evidentemente, eu xa digo que o primeiro punto, por exemplo, da bonificación, aquí non hai problema ningún, además estáse facendo con todos cuantos solicitan esa bonificación. Tense feito co hospital, tense feito ca cofradía, tense feito con todo o mundo, que realmente é unha cuestión social o que se ten por medio, pero teñen que solicitarlo. Cando se quere comer, feita a solicitude, pois trataríamos de facer esa bonificación. Nos dos 30.000, eu sei que non vamos a poder asegurarlos, ni moito menos. A axuda que se está facendo desde o Concello é total, sin unha cuantificación concreta, non? Pero eso sacaría e estaríamos tanto a Xunta como a Diputación a que conformen dentro da marxa que se poida solicitar, pois facelo. Os dous. Sí, don Manuel. Sí, moitas gracias, señor alcalde. Rebaixar o tono só se centra nun partido. Eso xa estamos acostumados. Moitas gracias. Emenda de sustitución, repito.
traen un punto que nin sequera estaba redactado porque non é factible, non se pode facer, non é realizable. Intentan sustituir unha moción con un punto que non é realizable. Se trouxeran outro tipo de instancia, é que sería posible facelo. Pero é que traen algo que non se pode facer. Non se pode facer. Instar a Xunta para subvencións para funcionamento e equipamento. Perfecto. Non hai ningún problema, iso pódese meter, porque iso é factible, iso pódese solicitar na seguinte convocatoria. Iso é factible. Non hai partida para isto, nos dicen. Recordando o dos 25 anos que dice a concelleira socialista, no convenio figura unha revisión aos 4 anos. Figura unha revisión aos 4 anos, ou non. Tolo de todo non son, Tolo de todo non son. E ler, de momento, sei. Sí, según... De momento, ler sei. Se se acabou o crédito, que quere que lle fagan? Acabouse o crédito, non só para esta congregación, acabouse para todos os que a tiñan solicitado. Que quere que lle fagan? Remitiuselles unha carta explicando o asunto e aceptaron continuar. Eles eran conscientes da situación, porque contaban co que lle dixeran vostedes, que iban mirar de axudar. Vostedes incluso se reuniron con eles, porque levan 20 meses, efectivamente, reunironse un montón de veces, e que fixeron hasta ahora. Que fixeron hasta ahora. Por que acudiron a nosotros ahora a última hora? Porque acudiron a nosotros a última hora para isto. Non fomos nós ali, acudiron a nós. Por algo porque vostedes non lles deron solucionado, vostedes son o grupo de goberno. Nós, xa lle dixamos moitas veces ao señor alcalde, digo a vostede tamén, concelleira, non nos importa asumir a súa labor. Se nós temos que falar ca Xunta, falamos, non hai ningún problema, dígannoslo, non hai ningún problema, falamos con quen faga falta. E se temos que falar ca Diputación, aínda que ali pouco podemos facer, tamén falaremos. Pero a realidade é esta, acudiron a nós non fomos ali venderlles nada, foron eles os que nos pediron isto. E é porque levan 20 meses esperando a que lles digan unha solución. Ese é o problema. Vostedes o que queren é que agora, non se sabe moi ben como, porque ainda non teñen claro como instar os 81.000 euros, porque agora hai que rectificar este punto, porque non se pode facer. Xa lle lo dixen, hai que informarse antes, non se pode facer. E refundilo todo nunha única emenda. Nós estamos de acordo en se queren meter algún punto a maiores na nosa moción, non hai ningún problema. Pero é que isto non se pode facer. Non se pode facer. Como queren meter? Se non é viable. Como queren facer? E o que dá a sensación é de que queren que non saia para diante isto. É que iso é o que dá a sensación, porque eles o único que piden agora para cubrir o que necesitan son eses 30.000 euros, nada máis. Nada máis. Oiga, pídanos algo que seña realizable, isto non se pode facer. Isto lle lo dicen. E díxenllelo na primeira intervención. Queren sacar adiante, queren colaborar, vale, pagámoslo, pero pidan algo realizable. Que queren pedir? Que queren facer? Nos, dende logo, isto non podemos apoiar porque non é realizable. Non é realizable. Se se pudera facer, facíase. E metíamoslo, non temos ningún problema. Pero é que non é realizable. Pídanos algo que se poda facer. É así de simple. É o que quere que lle diga. Moitas gracias, señor alcalde. Bueno, de Carmela, si quere comentar alguna cousa, pero xa rematamos. Gracias, señor alcalde. Repito, dende o noso equipo estamos dispostos a chegar a un acordo. Entón, vostede di que isto en concreto non é realizable e si se podería modificar para instar a Xunta de Galicia en equipamento. Ben, entón eu digolle, si se pode modificar para instar a Xunta en equipamento, por que non se pode modificar para instar a Xunta para que na medida do posible, dentro dos orzamentos 2023, porque estamos en decembro, este ano vai ser moi complicado, dentro dos orzamentos do 2023, que axude na medida do posible a esta entidade, vale, sin concretar, despois, coa Xunta, poderase falar por todas as partes, para que intenten axudar na medida do posible a esta entidade facendo alusión a este expediente para que sexan conscientes, bueno, pues de que o orzamento é superior ao que obtiveron finalmente. Podemos instar tamén a Diputación de Lugo, do mesmo xeito,
instalos a que na medida do posible axuden a completar este orzamento. É o primeiro punto da moción na que todos estamos de acordo. Esa é a proposta. Bueno, Gracias, venga, señor Manuel, alcalde. chega un acordo e vamos Sí, só unha aclaración. Se facemos isto, a eles o que lles surxe son uns 30.000 euros para poder garantir o... Hai que poñer un plazo pos 30.000 euros, entón. 3 meses. Parece ben 3 meses. O que respecta a nosotros vamos a solicitar. De feito xa está. Pero o da Xunta tamén hai que incorporarlo. Porque 3 meses hai que facerlo antes posible xa. Eso é así. Pero o asunto é de acordo. Está de acordo logo. Vamos a ver, o Carmen. tema o dos equipamentos e o funcionamento, eso pode estar, pero eso as convocatorias non empezan hasta febreiro, marzo. Bueno, pero a eles surxelles xa estes cartos. Estes cartos hai que adentalos. Nos veñan máis, claro que sí, e van vir máis, seguro da Xunta, seguro, Pero é que eles necesitan isto para arrancar. Bueno, para arrancar, para polo menos garantizar este tramo. Bueno, pues entón, básicamente o primeiro punto está claro. Bonificación cando solicitan, que ponerei, cando según a solicitude, faremos o máximo de bonificación. O segundo, dícese que podemos refundirlo o segundo e o terceiro, quero dicir eu que instar a Xunta de Galicia a aportar tanto en todas as fórmulas e métodos, tanto para mantemento como para mobiliario, como para prestacións en cartos, cosa que non queiran, porque a Diputación tamén está ahora cos orzamentos, non poden ser aplicadas hasta o mes de febreiro, por lo menos, ou por aí, ou nosotros tampouco temos orzamentos, o sea que tampouco podemos garantir nada, entón sería eso. Fundamentalmente o primeiro punto está ben, o segundo refundímolo aí no aspecto de que pedimos tanto unha instancia como a outra, a Xunta máis a Diputación, unha aportación dentro das súas posibilidades, que aporten o máximo que poidan, tanto para mantemento, tanto para estar, como para cubrir os gastos que tiveron. E xa está. Diría así máis ou menos, e non fai falta que seña nin moción nin emenda. Facemos un documento asinado polos voceiros e xa está. E retiramos a moción e a emenda. E facemos un documento onde vayamos os tres asinando. Parecelle ben? Bueno, pues redactámoslo mellor para que cheguen, pero sería nese sentido. Vale, pues entón, vamos ao seguinte punto. Se retiran a moción e a emenda por parte dos concellos, non? Sí, retirámoslo logo. Entonces, con isto, pues, ofrecemos un novo documento onde vaya as tres sinaturas. Perfecto. Agora vamos ao seguinte punto, que é unha moción relativa ao fin proposta polo BNG, cando queira, don Mario. Vai defender a moción a compañera Dori González Fraga. Miren, Dori, cando queira. Hola, boas tardes. Moitas gracias, señor alcalde. Pois como ven sendo costume, nas datas próximas ao día 25 de novembro, solemos traer unha moción relativa á reivindicación deste día en concreto. O gallá, co tempo, teñamos que deixar de facelo, sería algo moi positivo para todos e sobre todo para o xénero femenino. Sin máis, vou proceder á exposición de motivos. Ben, a violencia machista segue forte na nosa sociedade, como mostra da vixencia no sistema patriarcal. Proba disto son, por exemplo, os datos recentes dados a coñecer a mediados de outubro por parte do Observatorio do Consello Xeral do Poder Xudicial, que indicaba que os xulgados galegos recibiron no segundo trimestre de 2022 ata 1.813 denuncias por violencia machista. Isto supón un 9,9% máis que no mesmo período do ano anterior, do 2021. Ademais da preocupación pola vixencia da violencia machista, o contexto de 2022 engade a incerteza dunha situación económica na que a escalada de prezos que se vive dende hai máis dun ano impacta con virulencia nas mulleres, afondando na desigualdade. Nun contexto onde, ademais, medran os discursos misóxenos que cuestionan a desigualdade e a violencia machista, é necesario que as administracións revaliden o seu compromiso co impulso e apoio económico das medidas en materia de fomento da igualdade e loita contra estas violencias. Entre os recursos máis importantes cos que conta o noso país están os centros de información á muller.
unha rede importante, mais que aínda arrastra carencias como a falta de cobertura ao longo do territorio ou a insuficiencia dos cadros de persoal. É necesario recordar que se ben os CIN son de titularidade municipal, a Xunta de Galiza delimita os requisitos que deben cumplir para a súa creación, os seus principios de actuación e as súas funcións, entre outros, e tamén contribúe ao seu financiamento a través de convocatorias anuais en réximen de subvencións. A respecto do financiamento, a Xunta de Galicia establece unha contía total máxima de axuda que se pode conceder ao abeiro do programa de apoio aos CIM, e que é de 45.000 euros no caso de que se trate dunha solicitude individual e de 120.000 euros no caso de que se trate dunha solicitude para xestión compartida ou dunha entidade resultante dunha fusión de concellos. Este tope máximo limita de facto o cadro de persoal e os perfis profesionais dos que dispoñen a maior parte dos CIM, así como o seu orzamento, tal e como sinalou a FEGAM no seu primeiro informe sobre a acción dos concellos galegos. Estas limitacións orzamentarias, en canto á achega da Xunta de Galiza e as dificultades dos concellos de incrementar as súas achegas, deriva en que o grosso dos recursos económicos vayan dirixidos ao pagamento do persoal e dos custes de mantemento dos centros, mentres que apenas o 5% se destina a accións de prevención e promoción de igualdade. Galiza é exemplo de importantes avances institucionais, como o recoñecemento da violencia vicaria, como a violencia machista, e de importantes mobilizacións, como amosa a cada vez maior resposta aos feminicidios e convocatorias de asistencia, ou as históricas manifestacións do 8 de marzo. Neste contexto, aínda que temos avanzado, queda moito por facer. Estamos nun momento histórico de ameazas de retroceso en materia de igualdade. Polo tanto, é necesario dar un paso máis fortalecendo un instrumento como os CIM. Este é un chanzo necesario para garantir a igualdade de opcións e trato das galegas ao longo do territorio, para avanzar na profesionalización e na mellora de atención e para prever e intervir ante as necesidades actuais. Por estes motivos é preciso comprometernos co seu fortalecemento, ademais de validar o compromiso coas movilizacións feministas e demandar das institucións o mantemento dos compromisos económicos coa igualdade e loita contra a violencia machista. Por todo exposto, o Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego somete a debate de aprobación polo Pleno do Concello de Burela esta moción, propondo a adopción do seguinte acordo. Paso a ler os acordos. Primeiro, demandar da Xunta de Galiza o incremento dos recursos económicos destinados especificamente a loitar contra a violencia de xénero do proxecto de orzamentos de 2023, de forma que se sitúen como mínimo no 1% do total e así dotar de suficientes recursos para que se rectifique a liña de incumprimento da Lei 11/2007 do 27 de xullo galega para a prevención e o tratamento integral da violencia de xénero. Segundo, demandar á Xunta de Galiza a aprobación dun programa de ampliación e extensión dos CIM a través das seguintes medidas. A primeira sería o incremento de achega económica do programa de axudas e subvencións de apoio aos CIM, co obxectivo de reforzar e ampliar a rede galega de CIM facendo especial énfase na creación destes centros naqueles concellos e comarcas nos que actualmente non existen ou están sobrecargados. E segundo, reforzar o financiamento anual dos CIM garantindo, asemade, que o programa de apoio aos CIM cubra os custes de persoal e de mantemento, favorecendo o desenvolvemento de actividades e programas de prevención da violencia machista e de promoción de igualdade, así como a incorporación de novos perfis profesionais nos centros. Moitas gracias, señor alcalde. Moitas gracias. Falando do tema, a miña intención era facer un minuto de silencio ao entrar aquí, pero vamos a facelo así que remate o pleno. Pola víctima recente que foi Cristina en Lugo. Tómonos cando que. Neste caso son el señor alcalde. Moitas grazas. Bueno, primeiro de todo, o que queremos é manifestar o noso apoio ás movilizacións feministas do 25N contra a violencia machista. Eso en primer lugar. En segundo, queríamos, no tocante á moción presentada polo BNG, con respecto ao primeiro punto da súa moción na que solicita o incremento dos recursos económicos para a loita contra a violencia de xénero, non podemos estar totalmente de acordo na forma. Sei que estamos no fondo,
na forma desta demanda, no? Pero estamos de acordo ao fondo, que é a de incrementar os recursos económicos, no? Nos datos que nosotros consultamos, observamos que estes recursos xa se ven incrementados. Na conta do proxecto de orzamentos do 2023 do Goberno galego, onde a Secretaría Xeral da Igualdade ve incrementado o seu presuposto nun 40%. Por iso estamos de acordo no fondo, pero na forma que apresenta, non? E, en segundo lugar, no tocante ao segundo punto, que é o CIN, non? Quero recordar, como decía a nosa compañeira Dori, que os CIN, os Centros de Información da Muller, son de titularidade municipal. Ainda que é certo que a Xunta contribuye á súa financiación, non? Nos entendemos que ao ser de titularidade municipal, a iniciativa de crear un CIN nun determinado concello ten que ser unha decisión propia da corporación da entidade local. Porque nosotros queremos que, en vez de empezar a casa polo tellado, propoñemos que se insten aos concellos que non teñan CIN a iniciar os trámites para solicitarlo inmediatamente e poder dar un servicio adecuado ás súas características. Moitas gracias, señor alcalde. Moi ben, moitas gracias. Nosotros estamos de acordo prácticamente na totalidade, tal como está redactado. Certo é que non somente se abundar sobre as posibilidades de que se incrementen os orzamentos, de que haxa máis persoal, sino que aquí a cuestión é que facela transversal no aspecto de que a violencia de xénero é algo que tallar por todos os métodos, todas as formas que podamos ter. Os CIN fan unha labor extraordinaria, é verdade, están aí todos os días, desde logo hai un gran apoio, pero que se incremente tanto na cuestión económica como na cuestión do persoal, pareceme fundamental, ainda que é un servizo, lógicamente, que é do Concello, pero está subvencionado e a Xunta de Galicia debe de ser quen de garantir que o servizo sexa o máis óptimo posible. Así que, pola nosa conta, non hai problema. Dori, Ben, bueno, como moitas grazas aos dous grupos por apoiarnos, entre comiñas, a nosa moción, simplemente contestarlle ao compañeiro do Grupo Municipal do PP, que, bueno, no punto que di que non está moi de acordo nas formas, decirlle que, bueno, eu descoñecía este dato que deu vostede, que a Xunta incrementara un 40%, pero é que nós non estamos falando dos porcentaxes nos que se incrementaron, estamos pedindo que se sitúen como mínimo no 1% do total. Entón, bueno, imagino que actualmente pois non é así. Entón, outra cousa tamén fai referencia, di vostede que tamén o decimos nós na exposición de motivos, certo é que son de titularidade municipal, os CIN, tamén o recoñecemos, pero é a Xunta a que delimita os requisitos que deben cumprir para a súa creación. Entón, simplemente pedimos que haxa certos acordos entre o Concello e a Xunta para que se poidan crear CIN nos concellos onde non nos haxa ou dotar aos que xa hai que están sobrecargados de máis persoal ou de máis medios. Simplemente contestarlle iso. Bueno, sin máis, nosotros a verdade que agradeceríamos moito que isto salise adiante, para nós é importante, non para nós, para o conxunto da sociedade en xeral, e tendo en conta da lacra que temos encima e non témolo moi cerca, pois esta semana xustamente, co que pasou coa rapaza de Lugo. Sabemos que isto está aí, que non vemos que vai a desaparecer facilmente, así que creemos que é algo importante ter en conta os CIN, darlle a importancia que realmente teñen, apoialos deste xeito, dotándoos de diñeiro, como moitas cousas, vale? Así que moitas gracias. gracias. Cando queira. Gracias, señor alcalde. Agradezco as palabras da concelleira, da compañeira Dori. Resaltar, por ser breve e conciso, nós estamos totalmente de acordo no fondo da moción. Non podemos estar máis ao lado das vítimas, as posibles vítimas. Creo que
Xunta de Galicia fai un gran traballo reforzando os seus orzamentos, como dato que hablábamos antes, dun 40%, e creo que, como decía o señor alcalde, tamén estas políticas teñen que ser transversais, é dicir, non só destinadas á violencia de xénero, sino na protección da muller, na protección dos fillos, na protección da igualdade ou os dereitos a igualdade que entre homes entre mulleres e homes, perdón. Entón, nosotros estamos de acordo, no fondo, non de todo nas formas desta moción que se presenta, xa anunciamos que a nosa votación vai ser a abstención. Pois ben, quero rematar, Dori, e se non procedemos á votación. No, non teño nada máis que Bueno, decir. pois entón vamos a pasar á votación. Votos a favor da moción? Abstencións? Ben, e agora hai unha moción que consideramos que é moi importante de introducir, porque foi unha petición explícita da plataforma sanitaria, entón como se hai que introducirla como de urxencia, sino don Mario cando queira un poquinho para justificar esta motivación de urxencia e votamos. Si ben, como saben, hai unha recollida de firmes, hai unha LDP de medidas urxencias para recuperar e fortalecer a atención primaria que estáse a mover por todo o país, é reconhecido a situación precaria que sufre a sanidade, en concreto a atención primaria na Mariña e no país, e queremos que eso justifica sobradamente a urxencia desta medida. Mesmo este pasado mércores onte houve unha concentración aquí dentro do centro de saúde nesa liña, seguíase coa recollida de firmas que aparte foi prorrogada durante máis tempo para que se sigan recollendo firmas porque está tendo ademais moi boa acollida e nada, nós justificamos a urxencia na situación que vive a sanidade, que eu creo que na Camariña que máis que menos todo o mundo, por desgraza, ten contacto cos servicios sanitarios, de alguma maneira, e coñece a delicada situación deste servicio, por iso nós queremos que se justifique de sobra a urxencia. Bueno, nosotros tamén estamos de acordo en plantexala aquí, porque evidentemente xa se fixo noutras ocasións de outra maneira, pero sempre co mesmo objetivo. Neste tempo, que eu vexo, non se mellorou nada, se está complicando máis, por tanto, estar de acordo con este plantexamento que nos ofrece a plataforma, pois eu penso que é bon e oportuno discutirlo aquí. Don Manuel? No, pola nosa parte non hai problema en debater este asunto. Vamos a proceder xa á discusión do Mario. Comece vostede. Ben, moitas grazas. Esta é unha moción que presenta a Plataforma Sanitaria da Mariña, que forma parte de non só Sanidade Pública de Galiza. Como digo, é unha moción a apoio da ILP de medidas urxentes para recuperar e fortalecer a atención primaria. É de sobra coñecido pola nosa sociedade, tanto aquí en Burela como na Mariña, como en todo o país, a situación precaria na que se encontra a sanidade, en concreto neste caso falase máis da atención primaria, que debería ser, por outra banda, nós creemos que debería ser a que máis fortalecida debe estar para facer máis prevención a que non se colapsara o sistema hospitalario, non? Como neste caso a exposición ou a parte dispositiva é moito máis ampla que a parte dispositiva, xa, como dixo o alcalde, xa temos falado moito neste pleno sobre a situación da sanidade, da atención primaria, paso xa a ler a parte dispositiva, os acordos. Para facer fronte a esta situación, o Pleno do Concello de Burela acorda apoiar a iniciativa legislativa popular promovida pola plataforma SOS Sanidade Pública de Galiza, integrada por organizacións sociais, sanitarias e pacientes, sindicais e políticas, que pretende que o Parlamento Galego debate e aprobe unha serie de medidas. Establecer a atención presencial ao paciente como regra xeral para as consultas médicas, fixar os mínimos na disponibilidade de centros e persoal por habitante para salvaguardar a calidade de atención dos pacientes, acabar ca inestabilidade e precariedade do persoal a realizar, con mínimo, unha convocatoria anual de prazas, reabrir as consultas, centros de saúde e PAC de urxencias pechados durante os últimos anos, incrementar o persoal médico de enfermería administrativa dos centros de saúde e redimensionar os seus cadros de persoal incorporando novas categorías profesionais aos equipos como psicoloxía, fisioterapia, atención temporal, logopeda, para desmedicalizar a atención e ofrecer unha asistencia integrada, recuperar as xerencias de atención primaria para dotar de capacidade de planificación e autoxestión e acabar con o seu sometemento aos hospitais, que sexa un elemento esencial para organizar e integrar a atención primaria cos hospitais, saúde pública, asistencia social e atención á dependencia. Desenvolver as conclusións do Consello Técnico de Saúde de Galiza, poñer en marcha o Consello de Saúde de Galicia e os Consellos de Saúde Sanitaria para que a aprobación teña capacidade real de planificar, decidir e avaliar a actividade dos centros,
Todas estas medidas recollidas na LP deberían aprobarse de maneira urxente polo Parlamento de Galiza, dada a gravidade da situación de atención primaria en risco real de desmantelamento e privatización, e ir acompañadas dun incremento do orzamento da atención primaria para alcanzar un 25% do total. As institucións locais somos esenciais no proceso de recuperación dos recursos, garantir a accesibilidade da asistencia, desmasificar as consultas, reabrir os centros e PAC pechados e acabar coas listas de espera que son incompatibles cunha asistencia racional e de calidade antes de que sexa demasiado tarde. Por este motivo, acordamos, ademais, de apoiar a ILP, colaborar activamente na recollida de sinaturas e nas mobilizacións e actividades informativas de carácter unitario que se realicen para ter unha atención primaria de calidade. Trasládense estes acordos á Consellería de Sanidade e ao Goberno da Xunta de Galicia. Nada máis por agora. Muy bien, muchas gracias. Don Manuel. Sí, moitas gracias, señor alcalde. Bueno, o primeiro, lembrar que isto xo anunciamos hai uns meses. Cando trouxeron outra moción da plataforma sanitaria aquí, presentaron aquí dous especialistas e falaron e tal. Xa anunciamos que isto ia pasar. Conforme nos fóramos aproximando a maio do ano 23, isto ia pasar. Ben, o segundo que temos que dicir é o seguinte: nosotros estamos parcialmente de acordo, igual que da outra vez, as iniciativas que vostedes traen, parcialmente. Claro, como da outra vez, vai suceder o mesmo. Que non van querer votar por separados puntos. Debo lembrar que a situación de falta de especialistas é común en todas as comunidades autónomas. Isto é un problema común para todos. Goberno PP, goberno PSOE, goberno un partido de calquera outra cor política. É tan evidente que non hai médicos de familia que algo que seguramente xa oirían. No pico da onda pandémica de Omicron, que colapsou a atención primaria en España, a solución que habilitou o goberno central non foi dar cartos ás comunidades autónomas para que contratase máis médicos, non foi iso. Foi permitir contratar a médicos xubilados. Iso quer dicir que hai carencia de médicos. Que é un mal común. Vostedes falan na moción que presentan aquí de incrementar o persoal médico de enfermería, administrativo, dos centros de saúde e redimensionar os cadros de persoal incorporando novas categorías profesionais aos equipos como psicología, etc. Vale. Mientras tanto, a Xunta actuou en Galicia, no que pode, dentro das súas competencias. Cando a oposición fala de inacción, hai que lembrar que faltaban prazas que había que incorporar outras categorías ademais de médicos. Entre 2019 e 2021, a Xunta creou 331 plazas de distintas categorías de atención primaria a través do Plan Galego de Atención Primaria. Neste ano 2022 creáronse 28 novas plazas de farmacéuticos e 81 de enfermería de primaria. En total, 109. 120 plazas do Plan Galego de Saúde Mental. 34 de psicólogos clínicos. Hai alrededor de 270 administrativos máis nos centros de saúde que antes da pandemia. Logo, estás incrementando. Vostedes non poñen en que cantidade, pero están incrementando. Dícese que os contratos son precarios, ou eran precarios. Ben, desde o ano 2019, ofrecéronse contratos de continuidade de 1 a 3 anos para cubrir baixas e días libres en áreas xeográficas delimitadas, con compromisos de estabilización tras os 3 anos. Ademais, este ano, por primeira vez, en España, convocáronse 106 plazas para cubrir plazas fixas de atención primaria mediante concurso de méritos. O PSOE e o BNG opuxéronse a contar con estes médicos nos concellos incluídos nas convocatorias. Opuxéronse. Isto no referente ao punto que teñen vostedes de acabar coa inestabilidade e coa precariedade do persoal. Despois, hai outra cuestión que tamén nos chamou a atención, que din que todas estas medidas deben ir acompañadas dun incremento do orzamento. Ben. Este ano 2022 hai 100 millóns máis para persoal de atención primaria dos que había no ano 2009, cando gobernaba o bipartito. Din que o orzamento no ano 2009 era maior, pero só era maior en receita de farmacia porque non se prescribían xenéricos.
E din que baixamos respecto ao ano pasado, pero é importante sinalar que só se baixou en orzamento de obras, porque desapareceu o fondo COVID para adaptar circuitos. Ainda así, o orzamento do 2022 para obras en primaria é maior que a calquera do bipartito, maior. Nunca o goberno investiu tanto en persoal de primaria. Nunca. Moitas gracias, señor alcalde. Moitas gracias, don Manuel, home, que veña ahora aí con esas estadísticas que veña falando do ano 2009, cando do ano 2009 a hoxe reduciuse todo unha barbaridade, e que parece ben que lle manden os escritos e que, bueno, que teña que cumplir. Pero aquí o problema gordo, digo eu, é a intención clara de rematar ca sanidade pública. Iso sí que non pode ser. Porque aquí, é certo, hai unha serie de puntualizacións que di a plataforma, pero cualquera de nós ten que defender a sanidade pública como un dereito que xa tiñamos aí, que había que garantir. Hai que poñer os métodos e as fórmulas. Non me veñan aí con estadística que xa ahora incrementamos, que eso non yo creo eu nin de broma. Hai unha cuestión que se viña facendo aquí no Hospital de Burela, fun varias veces, cando isto era unha cuestión democrática, o hospital era algo que funcionaba perfectamente, tiña todos os servicios, pretendíase traer máis, cando había unha cuestión autónoma en todos os aspectos, tanto na cuestión clínica como no investimento, como no persoal, cando isto era un hospital máis parecido a un xeral que a unha cuestión que están convertindo agora este Hospital de Burela. E daquela había unhas comisións que nos chamaban periódicamente unha vez ao ano, onde se discutía, onde se falaba, como afectaba aos usuarios, que tipo de tratamento estaban levando, cuáles eran as necesidades do hospital. Era algo que realmente daba confianza. E víase que exactamente se estaba funcionando ben e que a sanidade pública tiña un peso moi grande. E máis, no ano 2009, ya anterior a 2009, había por bipartito feito unha auténtica virguería, hai que dicirlo así, para a atención primaria, que xa nos gustaría que se levara por lo menos o 50% que se pretendía. Claro, chegaron vostedes e adiós. A partir de aí, a primeira conselleira de Sanidade como, acordo meu que estaba no Hospital de Burela, e venme a dicir que a cuestión era moi crítica porque facían falta cartos que non había. Eso foi o que dixo textualmente, dixeron a mí. Xa empezaron a tirar para atrás. O problema é moi fastidiado, moi preocupante. E temos que, de alguma maneira, atallar. Hai, por aí, xa algún comentario de que se pretende que os PAC de Burela quede solamente un turno. Olliño con todo isto. Aparte de todos os servicios que se foron perdendo, están perdendo casi que un día sí e outro non. O que debemos defender nosotros, penso eu, é a sanidade pública. E para iso temos que dotala de todo canto faga falta para ter a garantía de que podamos ir e acudir con toda a certeza, con toda a confianza. Eso é o que temos que defender. Aquí non vimos a defender se no ano 2009 aquelo era unha tal e agora ustedes fixeron unha virguería. O sea, que nos quedase a demostrar que o que se fixo a partir do ano 2009 desbanca completamente o como antes. Eso xa é bom, porque ustedes, bueno, mandan os escritos que vamos facer. Pero o Belén é moi preocupante, isto sí que temos que atallarlo, debemos ser serios. Isto é realmente, non solamente apoiar a plataforma, porque trae unha serie de condicións, pero penso que o que temos que defender realmente é a sanidade pública. Volver a recuperar a área sanitaria propia da Mariña o máis urgente posible, que cando nos demos de conta, iso vai quedar como un ambulatorio. Un edificio grande, pero un ambulatorio. Iso non pode ser. Hai que volver a recuperar o servizo que se facía aquí antes, cando estaba a xente motivada, había incluso peticións para vir aquí, había investigación, había de todo, e había a transparencia, que é o que ten que haber en todas estas cousas. E, olliño, que non é que se comece aquí, que as plataformas, ni nada, está pasando en todo o país agora, que a sanidade realmente é algo que preocupa a todo o mundo. Por qué? Porque se ve o deterioro. E aquí vamos para loitar por os servicios públicos. Así que nosotros sí que estamos a favor do que nos pide a plataforma e incluso se poden añadir máis cousas. Toma, fronteira. Ben, moitas grazas. Vindo o que dixo o portavoz, un pouco o que foi dicindo o portavoz do Grupo Popular, que hoxe, por certo, respectou bastante máis aos especialistas e profesionais que viñeron aquela vez a aquel pleno. Moitas grazas por iso. E tamén dixo que pensábamos en maio, xa adiante, nós en maio, en xuño, en agosto, en setembro, en decembro do ano que ven, vamos seguir loitando pola sanidade pública,
non nos vai deter o que pase nas eleccións, ao mellor vostede ao alcalde, ao mellor vai outra persoa que seja alcalde, pero nós seguiremos defendendo os dereitos da veciñanza, das clases populares e a sanidade pública. Sexa maio, xuño, como lle digo, agosto, setembro ou decembro. Antes, neste pleno, antes falouse de falar coa xente, que se non se falaba coa xente, ou que había que falar coa xente. Entón, claro, vendo os argumentos que nos dan, nós entendemos que vostedes falan coa xente, para que de sanidade deben falar pouco coa xente. Porque eu, por exemplo, índonos, por exemplo, a un caso que aquí está a ser moi problemático, que é o caso da pediatría. Eu non teño fillos, pero aquí hai varios os compañeros da corporación teñen fillos, e evidentemente son pacientes os seus nenos do servicio de pediatría. Home, eu penso que algo non funcionará moi ben no servicio de pediatría en Burara, non? Non estará a funcionar tan ben a atención primaria, ou? Porque, eu digo, eu non teño fillos, pero falo coa xente. Traballo cos rapaces no meu traballo, tamén, aí son consciente, porque tamén falo cos pais e coas nais, son conscientes da situación, con profesionais de baixa. Ahora mesmo está a cubrir unha persoa 3 días polas tardes, entón iso fai que teñan que ir cando coincide San Cibrao, outros concellos, pois é un pouco unha máis dun servicio. Por exemplo, aquí tampouco é o posto de matrona que vou vir, pero ao final non veo, hai máis exemplos, que non vou poñer ahora a enumeralos todos, porque as carencias son amplas. Logo falou de que se a culpa é do BNG, versión 16.0.0, é moi fácil botar a culpa ao BNG, casi nunca gobernou, pero a culpa é do BNG, pois dícese que a cantidade de cartos que se aumentan e que se ampliaron, se lle aumentaron os cartos, eu digo que non lles rinde, non, claro, se aumentan os orzamentos, dá a impresión que co servicio que se dá non rinden eses cartos. Algo haberá que facer, ou habrá que dar unha pensada a iso. E logo tamén está o argumento que está a utilizar o Partido Popular aquí en noutros foros, sobre que é certo, é unha parte de razón. Aunque, bueno, quen dice só que anda unha sola parte da verdade é como se mentira, non? Sobre que a labor do goberno central con respecto á falta de médicos, para certo que o Sergas pode tomar medidas que non tomou, non fixo nada ao respecto. Por exemplo, o Sergas debe garantir a capacidade docente para atender á formación dos profesionais MIR. Evidentemente, o Sergas debe elaborar o plan de ordenación de recursos humanos para identificar as necesidades de persoal e proceder á súa cobertura. E, sobre todo, o Sergas debe ofertar contratos dignos para rematar coa precariedade na contratación e para que deixen de marchar profesionais cara á privada e cara ao estranxeiro, que é un dos grandes problemas que ten o Sergas a nivel de persoal. Para iso tamén sería necesario que o Sergas activara un plan de retorno e de captación de profesionais que emigraron ou que se marcharon para a privada. E a parte, como xa decíamos nos acordos, incorporar a carteira de servicios de atención primaria de categorías imprescindibles para a atención integral e descolapsar así as listas de espera, como sería psicología, farmacia clínica, terapia ocupacional, logopedia, traballo social, podoloxía, nutricionista, etc. Varias categorías que axudarían moito a desconxestionar a situación na atención primaria. Nada máis por nosa parte. Agradecemos os votos que teñamos a favor, en nome tamén da plataforma, que ao final é quen rexistra un pouco, trae a moción. É iso, que seguiremos defendendo sempre a sanidade pública. Moitas grazas. Moitas grazas, don Manuel. Sí, moitas grazas, señor alcalde. Señor Pillado, respeto máximo aos especialistas, por moito que diga vostede. Sí. E non se dixo nada que non fora mentira. Que fora mentira logo. Non se dixo nada naquel pleno ao que vostede se refire. Nada. A diferencia do que sí fixeron os membros da plataforma no seu día, con moitos compañeros do Partido Popular, e comigo mesmo. Respeto máximo. Podemos ser máis ou menos vehementes nas nosas declaracións, pero respeto máximo. Lembrolle que nós aquí nunca interrompimos a ninguén. Nunca. Por exemplo. No tocante ao que dixo agora falou ben, agradecemos, falou ben en primeira persoa, agradecemos os votos a favor, claro que sí, non en nome da plataforma, agradecemos vostedes tamén,
Xa dixemos no seu día como era aquelo, cogiditos de la mano, señor alcalde, acórdase? Cando fora o pleno aquel para asignar o contrato de recollida do lixo e limpeza viaria, un día que se enfadara tanto que ameazaba con marchar, cogiditos de la mano, o Partido Popular e máis o BNG naquel pleno. Por certo, unha das dúas veces, das únicas dúas veces que durante todo este mandato votaron en contra de alguna decisión do... Sí, dúas veces en todo este mandato, casi 4 anos, dúas veces. Pero bueno, pode gustar máis ou menos, pero é verdade, é o que está recollido. Rirse, o señor Llano comete a imprudencia de rirse da comparativa dos orzamentos co ano 2009. Bueno, mire, para que a xente o sepa, ata hai, non sei se 2 ou 3 anos, os orzamentos do ano 2009 sempre foron superiores a todos os orzamentos que tuvo a Xunta do Partido Popular ata hai 2 ou 3 anos. Sempre superiores. Igualáronse, non sei se hai 2 ou 3 anos, os orzamentos. E nin daquela, tendo máis cartos disponibles, invertiron o que se está invertindo a día de hoxe. Por iso é importante esa comparativa, señor alcalde. Por iso é importante. Pero vostede sígase rindo, sígase rindo da comparativa. Demostra moi ben o que é. Eu que si lle agradezo é que esta vez tuvera a decencia de non faltarlle o respeto a ningún dos meus compañeiros e centrarse unha vez máis en min, tratando de ningunearnos coa nosa labor de documentación, como se non fóramos capaces, debelle parecer que non sabemos ler nin escribir no Partido Popular, como se non fóramos capaces de buscar a información nos mesmos. Non hai moito, nun pleno desta corporación, faltoulle o respeto á miña compañera que hoxe está ausente por motivos persoais, e non pode estar aquí para defender os intereses dos veciños e veciñas de Burela, nese mesmo sentido, dicindo eses escritos que lle dan a vostede, como se ela non fora capaz. E hoxe volveu a repetir comigo. Home, moitas gracias, agradecémoslle esa forma de expresarse de cara a nós, como non sabemos ler nin escribir, verdade? Lémbrolle, para que lle quede claro, esta é a formación que máis titulados universitarios ten, de todas as que se presentaron ás eleccións. A que máis, Ustedes sigan nos faltando ao respeto. Non hai problema, hombre. Intente desacreditarnos desa maneira. E no tocante ao que, centrándonos no tema da moción, poderíamos comentar máis puntos. Nos que non se axustan á proposta que vostedes traen. Como xa dixemos, houve incremento de prazas, houve incremento de orzamento. Por lo tanto, nós isto non o podemos aprobar así. Se queren votar os puntos por separado, non temos ningún problema. E senón, pois, teremos que abster, porque estamos de acordo parcialmente con a moción. Moitas gracias. Moi ben, pois procedemos á votación. Do Mario. Terra o grupo que presentamos. Simplemente polo que se dixo, acabo de quedar abraiado co argumento de que hai formación con máis titulados universitarios. Iso único que quer decir que vostedes estiveron nunha universidade, estiveron aguantando todos os anos para acabar de aprobar os exames. Non quer decir nada máis. Neste grupo que lles falo, o único titular universitario son eu, e cada día aprendo máis dos meus compañeros. A humildade tamén é importante para defender os intereses da veciñanza. Fálame vostede de que as veces que votamos en contra, eu que volver a facer a estadística aquela que fixeron, recorda? Cando mo dixo, eu fixen a estadística e lle trouxen as porcentaxes. Antes tiño o Excel, agora teño o OpenOffice, pero os cálculos salen igual, pero volver a ter unha estadística que se demostre que unhas veces votamos a favor, outras en contra, unhas veces votamos xuntos, outras con non. Sabe que pasa? Sabía que me iba a dicir isto. Nos esforzamos máis nos acordos, que non. Porque o BNG asignouse históricamente, non o facía vostede, porque non estaba na política, pero facía non moito dende o PP, dicir que éramos os do non, pero claro, debía ser que éramos os do non cando non lles compensaba no PP. Cando lles compensa o non, vale que sexamos no BNG os do non. Volvendo ao que é a moción, para finalizar, iso, outra cousa, vostede dicía de falta só ao respeto do tono no que se falaba,
cando dixo, sin embargo, dixo que non faltar ao respeto aos profesionais que viñeran aquí. Estáse contradicindo, porque pódese ser, como dixo, moi belixerante no ton, sin faltar ao respeto. Pero entón, se vostede dice que o alcalde lle faltou ao respeto á súa compañera, ao mellor vostede tamén lle faltou ao respeto aos profesionais que viñeron aquí, polo ton que se usou. Eu creo que está nunha contradicción. Así que, como lle digo, como dixen antes, a humildade é un dos maiores valores que debemos ter na política, por encima dos títulos universitarios, sin máis, como lle digo, como dixemos antes, aparte de que si agradecemos os votos a favor sempre, evidentemente, non vamos dicir que nos voten a favor, e nos vamos cabrear porque nos voten a favor, non teria sentido, agradecemos os votos a favor de quen queira votarnos a favor, incluso agradecemos que se absteñan e non voten en contra. Nós imos defender a sanidade pública sempre, en maio, en agosto, en setembro. Moitas gracias. Ben, pois entón procedemos a votación. Votos a favor do que demanda a plataforma? Abstencións? Vale, pois entón xa queda. Bueno, pois pasamos ao apartado de rogos e preguntas. Don Mario? A ver, na pasado pleno facíamos referencia ás instalacións deportivas, ao campo de fútbol da Marosa, nesta ocasión temos que facer de novo, e tamén con respecto ás instalacións da Marosa, a semana pasada, como se sabe, o Concello tivo que retirar a metade da cuberta da grada, da que ainda está aberta, porque estaba moi deteriorada, e había evidentemente un perigo potencial, nós estamos de acordo con iso, porque había un perigo de que lle quera alguén en riba, ou guardas perfectos. Pero nós entendemos que o Concello de Burela non pode deixar nas mans do colectivo da de Burela a decisión do que tiñan que facer durante o fin de semana que había ali un partido, non? Nós queremos que o grupo do goberno debe asumir a responsabilidade de tomar as decisións que señan oportunas, porque a instalación é do Concello de Burela, e por eso queremos felicitar a xunta directiva que pola súa responsabilidade e seriedade coa decisión que tomaron de facer xornada de portas abertas de alguna maneira, renunciar á taquilla e deixar entrar os vehículos dos aficionados, porque evidentemente non dispoñían da grada que se dispoñía, non se dispoñía da metade, e o tempo non estaba como para estar ao aire libre, non? Tamén queremos, en torno a isto, como pregunta, queremos saber como van solventar este inconveniente en tempo e forma, e, bueno, se nos poden dar datos de como van tentar solucionar. Con respecto, bueno, o asunto que máis está acaparando os comentarios e, digamos, a polémica ou a problemática que hai en torno á obra do Ponte de Garay, falouse moito na prensa, nos medios, nas redes sociais nos últimos días, e queremos que é positivo porque que esta é a casa de toda a veciñanza do noso concello, de toda a veciñanza de Burela, que tamén se fale aquí deste tema. Nós queremos insistir en que, independentemente da liberdade artística do autor, no que nós evidentemente nunca entramos, quen encarga a obra, o Concello de Burela, para nós debe velar porque se perseveren os nosos símbolos, como o bonito, non fai falta decir o que, porque todos xa o sabemos, calquera de Burela sabe o que pasou con esa obra, que é un bonito, o Cagatún, e queremos que rectificar a desaves, por eso nós mesmos vamos rectificar. Nós, no vídeo que eu mesmo subín as redes sociales, facía referencia a que matrícula dos barcos esta zona eran de Ferrol, agora xa sabemos que agora matrículas barcos desde fai un par de anos con matrícula de Lugo, nós rectificamos, sabemos que agora actualizouse esa información, evidentemente é certo que houve que nos dixo que sempre houve barcos con matrícula vasca que podían ser de Burela, pero nós o que nos referíamos é que históricamente a flota de Burela era a flota do bonito por excelencia no Cantábrico, así o foi, non sei, na época máis dourada desta pesca, e nós queremos que se debería facer referencia a eso, sin menosvallar para nada os barcos vascos e cántabros, pero queríamos que históricamente a flota de uniteira de Burela era como levaba a fama, fixose a campaña do Príncipe Azul, o noso sector do pesqueiro que vende a merluza e o bonito son os produtos estrela, se non promocionamos os produtos estrela, pois un pouco evidentemente son os que dan maior valor engadido, pois é o lógico é que sexa o que se promociona, é o que nós queremos que, digamos, pois ten que preservarse sempre, non?
Por iso vemos lógico que este feito cause malestar entre a xente do mar, sobre todo pola situación na que están agora, que se, bueno, como todos sabemos, impediu lles pescar en moitos creadores, a situación que atravesa o sector pesqueiro é moi complicada, porque tamén afecta a crise de prezos e a crise en xeral. Entón, digamos que queremos que pudera haber unha maior sensibilidade con respecto a eso. Por isto, queremos que é importante que tamén o concelleiro delegado que se encargou desta obra de explicacións ao respecto no pleno, e parecenos que é o que un pouco en parte os veciños tamén están a agardar, non? Logo, indo xa a cousas máis concretas, no que nos informan os veciños é que no cruce onde se atopa frente a Moncloa hai unha serie de chapas metálicas na vía que representan un serio perigo para a circulación. Queremos saber nesa zona de quen sería a responsabilidade, se era do Concello de Portos, no caso que sexa, que se tente subsanar esa situación, non? Queremos insistir na limpeza de ríos, regatos, camiños, o lavadoiro que hai na zona de Vilar. Indo máis ao concreto neste tema, queremos saber como está o proceso, o conflito que había entre o Concello e a empresa que desfixo esa pista que iba de Vilar a Vila do Medio, porque a parte ahora que marchou o técnico de Medio Ambiente, pero nos queremos saber como se atopa ese proceso, como se vai a resolver, se nos poden dar información acerca disso. E logo tamén, por último, dignos que na entrada de Burela pola parte de Cervo, ali na zona da Casilla, que faltan un par de puntos de luz, entón se puderan deixar esa feita, se puderan colocar, porque a velocidade, ahora que van inverno, a velocidade de noite é bastante pouca, se puderan colocar e se puderan revisar o que hai por ali para que non falte luz, un rogo que facemos. Moitas grazas. Moitas gracias. Giovanna. Traemos 3 rogos e 3 preguntas, paso a ler os rogos que nos traen os veciños destas zonas. Parte dos veciños da Rúa Soafonte solicitan que o tramo que hai dende Eijo Garai ata Gloria de Corneta sexa de dobre dirección novamente. O número 2, os veciños da Rúa Monte Castelo solicitan unha solución urbanística para evitar que todo o tráfico que ven derivado da Rúa do Mariñeiro en dirección a Eijo Garai teña que pasar por esa rúa. O terceiro rogo, os veciños da Rúa Álvaro Cunqueiro reclaman que se execute a beira rúa que hai anos que está sen facerse no sentido de baixada da rúa. E as 3 preguntas a Álvaro Cunqueiro, onde está o ginasio. Vai, Obregón. Sí. A pregunta número 1, cando se vai a instalar o alumeado de Nadal e se imos volver a ser o último concello da Mariña en telo acceso. O número 2, por que nas distintas marquesiñas nas paradas de autobús que hai polo pobo non figuran os horarios dos diferentes destinos. E a número 3, por que non estivo exposto o inventario municipal no tablón de anuncios. Dinos que só se podía consultar na sede electrónica. Gracias, señor alcalde. Unha cuestión de moito peso, moitísima información, como para colgala nun. Entonces é evidente que se faga da outra maneira. Un tablón de anuncios é moi difícil toda esa documentación. Nas marquesinas realmente non hai agora dos autobuses, moitos non paran ali siquiera, nin teñen aproveita se hai algún pasaxeiro, pero por xeral non marcan. Non sei se haberá esa documentación siquiera na propia estación de autobús, non sei, pero que eu sepa, paran ali algúns, pero non pode se suxerir que se teñen parado oficial, realmente, porque algúns non paran oficialmente ali, pois que coloquen as luces. Bueno, estas cosas que están aparecendo estes días, tanto de Alicante como de Vigo, como de outros povos, que parece que consiste todo en a ver quen impresiona máis que a cantidad de luz que pode poñer. Venga, millóns de LED, e encima non consumen, porque aquí ten pensado a abrir na ponta aí os 6 ou 7, van a vir a colocalas, a ver cuánto, non creo que as den colocadas todas como estaban ahora pasado xuntas, terán que ir espaciadas, derivado de unha problema gorda que houve co vento e ca xoida que tuveron que volver a recuperar en moitos sitios o que tiñan instalado. Entonces, pero bueno, máis luces vai haber.
O resto dos rogos, pois llevamos facendo pois, o que se poida con respecto a eso. A ver, eso do tráfico non é unha cuestión simple. Se se fixo así foi porque había argumentos e necesidade de facelo así. Non se inventa aquí unha cuestión, vamos poñelo nesta dirección ou noutra. É o certo que hai certa xente que teña comodidade no aspecto que salía inmediatamente do garaxe, estaba incorporado, pero estaba a seguridade. A seguridade, isto fixo todo por seguridade, porque ocurría algo recurrente ali onde está a asociación de Usón. E había bastante peligro. Por eso decidimos facelo dunha maneira que, en principio, non houve protestas. Viuse claramente que funcionaba fluidamente o tráfico. Pero, bueno, todo é mellorable, non cabe dúda. Con respecto ao BNG, instalación deportivas da grada que lle contesta Ramiro. Moitas gracias, señor alcalde. Vai falar un concelleiro non universitario, non sei se desacredita o que vai a dicir ou desacredita a xente que nos votou, pero bueno, por puntualizar. Ben, vamos ao tema da Marosa. Evidentemente, o tema da Marosa é un tema delicado, xa sabemos todos que levamos tempo para facer a grada que hai que facer, a grada que agora mesmo non podemos utilizar por problemas estruturais. É a única grada que teñen agora mesmo para usar. Evidentemente, xa sabíamos que as chapas estaban, bueno, están, evidentemente, ali o mar traballa moito, o salitre, pois, a verdade que xa se reparou unha parte da cuberta, faltábamos outra parte, o 29 de setembro encargaronse as chapas, pero supoño que todos serán conscientes, bueno, a veces parece que non son, pero sí que hai un gran problema para facer obras. Non sei se ustedes fixeron unha obra na casa últimamente, pero estou segurísimo que xa fixeron. Xa lle dixeron que o presupuesto varía para unha semana e que non lle podían aguantar máis o presupuesto, nin sabían se os materiais iban chegar ou non. Bueno, o caso é que o 29 de setembro pedíronse as chapas para colocar ali, aparte de que arreglar tamén os listos que están fastidiados. A día de hoxe, bueno, levo falando moito tempo coa empresa que se encargou as chapas, pois as chapas ainda non chegaron, dixéronme que chegaban a semana que ven, esperamos que cheguen, e bueno, intentaremos buscar tamén alguén que as coloque, que tampouco non é fácil, se digo que non é fácil. Digo que a situación do tema das obras está complicadísima, e estamos vendo en cada obra que facemos. O exemplo máis grande, pois temos no tema da grada, que xa tiña que ter esa obra rematada, e ainda estamos en licitala. Aproveito tamén para informalos de que o proxecto da nova grada está xa feito, está enviado aos organismos correspondentes para que den a súa autorización, e esperemos, pido aquí, se alguén me escoita deses organismos, que o agilicen o máximo posible, porque é unha cousa que nos corre presa. Bueno, desde que faigamos esa grada nova, esta tamén ten dificultades en algún aspecto, e a intención sería esta grada tamén darlle un retoque, darlle ao mellor incluso outra utilidade, aproveitar a grada nova que vai quedar, bueno, con os vestuarios, vai quedar unha obra que entendo que vai ser positiva, pero xa digo, estamos preocupadísimos con ese tema. Eu falei coa directiva da Sociedade Deportiva Obrera neste caso durante o domingo, incluso o sábado e o viernes falei con eles, porque evidentemente eu era consciente da problemática que causaba ir ao fútbol o domingo na Marosa naquel cacho, e actuouse quitando, efectivamente, eliminando o peligro de que volara unha chapa e alguén se cuidara mancar, pero realmente non podíamos facer moito máis que eso, xa digo, derivado dos problemas que hai agora mesmo no mercado para conseguir calquera tipo de material. Moi ben. A obra da ponte, vou dicir unha cousa, don Mario. É triste todo o que está pasando ca obra da ponte, sobre todo cas manifestacións que hai. Vou dicir unha cousa tamén con toda sinceridade, e non conto mentira. Toda a xente que falou comigo, todo o mundo, deu parabén de como quedou esa ponte. Había que ver como estaba, ya ver como quedou agora. Houve moita participación. Nosotros, precisamente, non nos caracterizamos por non ter en conta bonito. Xa a primeira cuestión, Burela bonita. Xa o eslogan que temos xa fai unha referencia clara. Aquí non se desprecia para nada, ni se ten por cousa menor o bonito. As pinturas que fixeron aí, no Porto, onde estaba a antiga
conserveira ten bonitos, de diversas formas, fondos e colores, o sea que estamos atendendo bonito sempre. Nos murais que hai agora no Muro do Porto, hai bonitos ali, a punta pala. Esta é unha obra que está sin rematar. Está sin rematar. E ainda faltan dúas paredes que van aparecer, porque aquí en Burela subástanse todos os días 120 especies diarias. E todas son importantes, porque non se puxo máis luz, ou porque non se fala tal. Quero dicir que todo o mundo, que eu falei con el, ninguén, falei con moita xente, ninguén se meteu en isto. Por qué? Porque hai que respetar o autor. O que lle dixeron o autor dice moi pouco a favor de moita xente neste povo. Non pode ser así, non pode ser así. Cando se amplíe, porque dice, non, o que encargou ten a culpa. Eso me relativa tamén a oportunidade política de facer, empregar algo, facer espello para atacar, eso tamén me parece unha baixeza. Penso que se reduciu moitísimo nivel de crítica e de observación que hai en moita xente neste povo. Eu, realmente, a nivel persoal, non me gustou nada todo o que se fixo, todo o que se dixo. Houve manifestacións increíbles hacia un autor consagrado, un autor que ten moitísima categoría na súa profesión, e que se lle atacaron decididamente, tal vez se lle atacou a outra xente aquí, concejales. Pero, realmente, esa é unha obra que ainda non está así, non está rematada. Vai aparecer máis cuestións, vai aparecer costa do... xa sei, bonito en primeiro plano, non vai a ser a cuestión, pero realmente o que afecta é a capacidade crítica e de ver a cosa. Pero onde se ofendeu aquí se o que se trataba do autor que quiso representar é única exclusivamente o peixe? Además dixo el, pintei eso atún, ou pode ser bonito tamén, pensando no peixe, poden dibuixar 3 delfines. Pero como se pode crear unha polémica deste sentido, desta forma despreciativa? Pero onde estamos nosotros? Que somos nosotros? Pero a ponte quedou, na súa cuestión estética, a máis traballo moita xente aí nela, houve un traballo colectivo, houve un diseño, como vai un carreo cando se lles dixo, a ver se metía con un barco, pero como podemos ser que aprecia SS cando deberamos de presumir, por un lado, de ter unha cantidad de pesca extraordinaria, ser o porto máis importante de todo o litoral cantábrico, e aquí se veñen barcos, e nas fotos, barcos de fora, significa sencillamente que veñen a vender a Burela porque les interesa a vender a Burela. Como poden despreciar que aparezan barcos que non son? Bueno, non podemos chegar a esos niveis. Eu penso que non debemos chegar a esos niveis. Hai que ter a capacidade crítica de saber ver as cousas e non empregalas para crear malestar, porque estas cuestións que están facendo agora é para crear malestar. Iso non pode ser. Hai que tratar de facer as cousas para facer convivencia. Eu doulle a palabra ao Concelleiro de Cultura porque realmente sabe moi ben como foi todo o proceso, pero o que me parece un pouco triste, moi triste, é tal como se levan estes temas para adiante, a oportunidade política. Pero vamos a ver, a min non houve ningún veciño, e así, yo lo digo sinceramente, a usted igual lle dixeron, dice, non, represada veciñanza, dices, non, que veciñanza? A min non me dixeron naide, ni siquiera despois da polémica que se armou, que esos quedaran mal. Moita xente, a gran maioría da xente, non lle dá importancia a eso porque sabe que é unha manifestación artística e que representa o peixe que se pesca en Burela. Esa capacidade que ten. Así que, señor Díaz, cando queira. Sí, gracias, señor alcalde. Bueno, esto la verdad que llevo aquí desde el año 2015. Algo como esto nunca lo vi. Y sigo alucinando, sigo flipando. Sobre todo con el comienzo, y diríjome a Mario que lo tengo de espaldas, pero véxote aquí na webcam, vale? Por non hacer... Bueno, empezou dicindo que ante todo respetan a liberdade artística. Teño aquí apuntado. Ese foi o seu comezo. E usted parece que lo que ven despois é respetar a liberdade artística. Porque me parece que para nada. Lo que fixemos aí foi arreglar o ponte que parece que quedou camuflado en la nada, un ponte que estaba caendo a cachos, que lo sabemos todos os que estamos aquí, e os que están en casa. Caendo a cachos e puxémoslo curioso. Ocurriusenos a idea no Concello de poñer no medio azulejos serigrafiado. Por qué? Porque ten menos riesgo de que haya humedades. A DIF non quixo facerse cargo desta obra
consideran que a ponte non estaba suficientemente mal. Eu creo que sí que está, pero non hai cartos para pagalo. E nosotros fixamos cargo de eso. E non foi barato, todo en general, el arreglo entero. Meteuse azulejo porque pensamos que ia aguantar mellor as humedades e os problemas a través de Eusón, que foi a asociación que agora ten unha máquina que permite facer esta actividade de serigrafía. E despois buscouse un artista. E sí, busqueilo eu. Soy el responsable de buscar el artista. Y quería alguien contrastado, alguien que hubiera ganado algún premio, si pudiera ser algún a Marte, das 6 edicións que van, estaría genial. Falei con varios, el presuposto que mellor se axustaba era o de Martín Cal, un artista de Ortigueira que ganou xa a Marte e que ganou máis premios, que ahora está en Alemania traballando, eso é lo de menos. E eu encargueille lo mismo que poñen as bases de a Marte, temática o mar. Non lle exigín nada máis. Eu tamén dedícome a cousas artísticas, escribo, e non me gustaría que o meu editor me dixera, oye, José, escríbeme isto e isto outro. Non. Tú escribe, tú pinta, tú esculpe, tú canta, tú compón, fai como queiras, porque por eso eres un artista que contratamos. E Martín pintou eso, como puido haber pintado calamares, e aquí non pasaba nada, ou ballenas, ou anguilas, ou hasta troitas, se me apurades. Pero foi pintar ese pescado que lle chamou a atención, que eu preguntei cando vi en Boceto, que pintache aí? Eu non conocía ese pescado, Sí que sei como é bonito, porque llevamos moitos años apoiando esa feira, e lo que é Burela. E pintou, pois son atunes rojos, José, gustoume moito o aspecto do peixe, que ten así como agresivo, entón cando baixas del ponte parece que chama atención. Eu non pensei nada máis. Se supera que se montaba todo isto, eu diría yo, oye, pinta bonitos que aquí vais a montar. Pero, Mario, usted non é a voz da veciñanza entera. Vale, cando se foi para Ponte a decir que a veciñanza pensaba así, minte. Só pensa algunhas persoas de Burela, non sei a cantidade, que non as contei. E respeto a súa opinión. Claro que sí. Claro que hai que respetar todas as opinións. Pero é un artista. E lo como este empezou hoxe a falar é como deberíamos pensar todos. Liberdade artística. Temos que deixarlle a xente facer lo que saben facer. Queda moi feo insultar. A mí dame igual que me insulten, que estou acostumbrado. Estuve aquí con Barcia moito tempo e viví moitas cousas. A mí sí, de verdad que sí, pero a un artista non. Eu estou aquí desde 2015 defendendo a cultura e vou seguir defendendo a cultura mentras siga aquí. Aquí ou no outro lado, sempre. Vale, simplemente eso. E como dice o alcalde, efectivamente queda traballo por facer, quedan 2 muros por poñer. Si Dios quere se pondrá, non sei quen estará aquí o ano que ven, pero quen este, ojalá, que poña lo mismo que se puxo, ¿no? Azulejo, porque dura máis, e aí, pues bueno, podemos abrir a cousa, facer un concurso, hai 1000 maneiras de que o povo se poda expresar, pero isto xa está feito, non pasa nada, non hai problema. Os barcos son vascos, os primeiros barcos que se compraban en Burela, de onde foran? De onde foron? De onde se traían, Mario? Del País Vasco, parece ser, según me informei eu, barcos usados que salían máis baratos. Por exemplo, ¿no? Aparte de lo que decía o alcalde, que efectivamente os barcos vascos descargan aquí. Vale, pues xa ten unha motivación, xa que ya queremos buscar. Ten o Torques de Burela, está o faro, está a vista, a pintura de Amarosa preciosa, grande, del lado esquerdo da ponte. Penso que non dá para máis, pero isto é demostración máis que xa vivimos varios, creo que todos aquí, de como con as redes sociales e algo que se fai, montase a bola de neve que é injusta. E facémoslo todos, e pecamos todos de eso. E eu sou o primeiro que pido perdón se me equivoco, de verdad que sí. Pero neste caso non podo pedir perdón porque non siento que eu me equivocara. Simplemente eso. Queda moito muro e faltanos moito respeto. Que se falou hoy aquí e temos que respetarnos todos, que é lo básico en democracia. Vale, nada máis. Gracias. Moitas gracias. Chapas no Porto, eso é donde está as entradas son responsabilidade de Portos directamente. Ahora van a mudarse todo eso porque a ver se vai salindo a cuestión complementaria, hai unha obra complementaria que xa está para ser licitada inmediatamente tamén, lo que parece ser, vai se licitar o que é a nova edad, pero esta obra complementaria vai levantar todo eso, vai asentalo de outra maneira, vai asentar unha nova canalización, vai haber unha obra nova en todos os aspectos. Por tanto, realmente ali está asentada en cuestión de portos, pero xa digo que vai ser moi provisional porque en cuanto se faga complementaria eso desaparece. Limpeza en Vilar de Ríos, bueno, fíxose unha limpeza non hai moito tempo extraordinaria nos ríos de Burela.
en todas as zonas. Quedou, ahora, evidentemente, volve a recuperar a vegetación, pero realmente deu unha boa pasada hai 2 anos. A pista dos maderistas, bueno, aí estáse levando para que se recupere e que se faga a cuestión. Realmente hai unha responsabilidade directa de quen descompuxo no seu momento ou bueno, teoría, pois, unha cuestión de bastante destrozo con respecto ao que como estaba esa pista. Evidentemente, terá que recuperarla. Na casilla os puntos de luz, bueno, eso non é problema porque xa se están cada vez que hai un apagón ou qualquer cousa vai sustituído de forma inmediata. Eso é, sí, xa se apañarán os puntos de unha forma rápida. Bueno, non habendo máis asuntos que tratar, levantamos sesión. Vamos guardar un minuto de silencio, porque xa temos que guardado por Cristina Cabo, que foi, xa sabéis, asesinada hai 2 días. Bueno, por moitas gracias, levantamos a sesión. E agora,